Boa tarde. Reanudamos a sesión. Saúdo que nos acompaña hoxe na tribuna do público, entre o que están a alcaldesa de Fene e o alcalde de San Sadurniño. Vou a ler unha declaración institucional que me acaban de pasar os grupos como consecuencia dun acordo que chegaron no día de onte, e que di: o Parlamento Galego aproba por petición de todos os grupos da Cámara esta declaración institucional sobre o dereito das comarcas de Ferrol-Terra, o Eume e Ortegal a unhas conexións ferroviarias do século XXI atendendo as demandas do foro cidadán polo ferrocarril e sumándose a anteriores declaracións institucionais tanto do Concello de Ferrol como da Mancomunidade, no mesmo sentido en que se recolle a seguido. Instar o Goberno do Estado a de maneira inmediata restituir as frecuencias e os horarios entre Ferrol e A Coruña que existían ata o 9 de xuño, incluindo a relación directa con Madrid e o incremento das frecuencias entre Ferrol e A Coruña para cumprir as necesidades de mobilidade da cidadanía. Isto comporta aumentar o número de unidades para poder realizar un servicio ferroviario eficaz e eficiente, que non haxa vehículos de Renfe ociosos que poidan prestar o seu servicio. Instar ao Goberno do Estado a iniciar este ano 2025 o estudo informativo para a modernización da infraestructura ferroviaria Ferrol-Betanzos-Infesta a Coruña para que sexa unha línea do século XXI que permita a integración da comarca de Ferrol co resto da rede ferroviaria galega e co exterior, onde se inclúa a rectificación de curvas, a renovación de túneles, a duplicación de vía, a electrificación, puntos de cruzamento para mercadorías de 750 metros, como exixe a Unión Europea, e a súa inclusión no corredor atlántico, tanto de viaxeiros como de mercadorías. Este investimento ten que supoñer unha redución considerable dos tempos de viaxe para que sexan competitivos con outros modos de transporte e co vehículo privado. Instar o Goberno do Estado a resolver este ano 2025 as alegacións ao proxecto de construción do bypass de Betanzos-Infesta e iniciar este ano a redacción do proxecto. Instar o Goberno do Estado a mellorar e modernizar a infraestructura e os servicios de proximidade entre Ferrol e Ortigueira. O tren de vía estreita non pode continuar cun proceso de degradación progresiva, dado que é vital para a vertebración de todo o norte de Galicia entre Ferrol e Ribadeo. Instar o Goberno do Estado a crear un servicio de proximidade ferroviario entre Ferrol a Coruña. Trátase de vertebrar da forma máis eficiente un espazo urbano onde residen máis de 600.000 persoas que permita unha mobilidade sustentable creando unha auténtica alternativa de transporte. Instar o Goberno do Estado a intermodalidade dos diferentes modos de transporte para crear unha rede de transporte comarcal onde estean incluídos todos os modos de transporte colectivos existentes, os trens de proximidade, os trens rexionais, os autobuses urbanos e interurbanos e os taxis, con horarios e tarifas integradas. Esta rede de transporte suporía a transformación das actuais estacións de tren e de autobuses de Ferrol nunha única estación intermodal máis moderna e funcional. Por iso é necesaria a sinatura, neste ano 2025, do convenio de construción da estación intermodal entre o Adif, a Xunta de Galicia e o Concello de Ferrol e revisar o número de apeadeiros en toda a liña para que poidan cumprir a función de accesibilidade adecuada, mellorando o acceso a que toda a poboación se beneficie deles. Instar o Goberno do Estado a integrar o porto exterior e interior na rede ferroviaria moderna,
coa inclusión do porto exterior e interior na rede básica transeuropea de transporte, RTT, de transporte ferroviario de mercadorías, xunto cos tramos Ferrol, Betanzos, Infesta, Lugo, Monforte de Lemos, para un maior desenvolvemento industrial e económico da comarca. Instar a Xunta de Galicia a solicitar o traspaso dos medios e dos servicios de viaxeiros por ferrocarril para a xestión ferroviaria dun verdadeiro servicio de proximidade á Comunidade Autónoma de Galicia como existe en outras comunidades autónomas, dado que non hai impedimentos legais para iso, o que suporía unha xestión máis próxima tanto para a Administración como para a cidadanía. A transferencia das competencias debe incluir previa e necesariamente o compromiso do Goberno central de rematar todas as obras pendentes, o traspaso do material e o financiamento necesario. Instar o Goberno do Estado a impulsar as actuacións necesarias para garantir a chegada efectiva da alta velocidade ferroviaria ás cidades de Ferrol e de Lugo, asegurando a súa plena integración no eixe atlántico de alta velocidade. Esta é a declaración Santiago de Compostela, 18 de novembro de 2025. E agora continuamos coa orden do día. Punto terceiro, proposición non de lei, neste caso unha iniciativa do Grupo Parlamentario Popular, a través do seu deputado don Gonzalo Trénor, sobre as demandas que a Xunta de Galicia debe trasladar ao Goberno Central respecto das medidas de protección fluvial nos espazos do seu ámbito competencial necesarias tras os incendios forestais. Presentouse unha emenda do Grupo Parlamentario Socialista para formular a proposición non de lei. Ten a palabra o señor Trénor. Muchísimas gracias, presidente. Moi boas tardes, señorías. Moi boas tardes. Quero tamén darlle as benvidas aos alcaldes e alcaldesa e aos veciños que hoxe nos acompañan da zona de Ferrolterra e decir que para o meu grupo é unha alegría que se poda aprobar por unanimidade unha declaración institucional como esta, que o que está a pedir é un tren para a comarca de Ferrolterra do século XXI. E xa, sin máis, paso a miña iniciativa. O pasado mes de agosto, tanto o conxunto de Galicia como moi especialmente na provincia de Ourense sufriron unha das vagas de incendios forestais máis importantes da nosa historia recente. Miles de hectáreas foron calcinadas, arruinando masas forestais de gran valor ecolóxico e productivo, destruindo medios de vida e sementando a preocupación e a incerteza entre veciños, concellos e sectores económicos dependentes do monte. Con todo, as consecuencias dos lumes non rematan coa extinción das lapas. O impacto máis silencioso e prolongado maniféstase coa chegada das choivas. Solos desprotegidos, cheos de cinza e restos de materia queimada, corren o risco de ser arrastrados polas escorrentías cara aos ríos e regatos. Ese arrastre supón un grave efecto ambiental e sanitario. Deteriora a calidade da auga, xera mortalidade da fauna acuática, altera os ecosistemas ribeiráns, dificulta o abastecemento humano e agrícola, ademais das obstrucións que poden derivar en enchentes localizadas. A situación, lóxicamente, demanda unha resposta inmediata, coordinada e ambiciosa. A experiencia doutros episodios similares en Galicia e noutros territorios evidencia que sen medidas de contención urxentes como a instalación de barreiras anticontaminación, a limpieza preventiva de marxes e canles e a restauración vegetal das beiras, as consecuencias prolónganse multiplicando os danos dos incendios iniciais. As choves incrementan a ausencia extrema desta situación. Cada día perdido é un día no que toneladas de cinzas e materiais contaminantes poden chegar aos ríos, reducindo a súa calidade, ameazando a saúde das persoas e hipotecando o futuro das persoas das comarcas afectadas. Galicia, señorías, divídese en 4 demarcacións hidrográficas: Galicia Costa, Cantábrico Occidental, Miño-Sil e Douro.
Esta distribución explica por que a xestión das contornas fluviais corresponde a administracións diferentes na nosa comunidade, unha circunstancia que afecta e determina a xestión sobre os recursos hídricos. No caso da Xunta de Galicia, as competencias en materia de mantenamento e conservación fluvial enmárcanse ao ámbito da demarcación hidrográfica de Galicia Costa, que se estende ao longo de 12.990 km cuadrados repartido entre 182 concellos con 14.700 km de rede fluvial. Na conca da nosa competencia, a Xunta de Galicia leva semanas desplegando diferentes medidas co obxecto de controlar as augas de consumo humano e minimizar o impacto destes arrastres nos ríos. Polo tanto, o Goberno galego é consciente da necesidade dunha resposta inmediata, coordinada e ambiciosa, e a través da Auga de Galicia está a mobilizar recursos, contratos plurianuais e equipos técnicos que xa actúan de xeito ou que están actuando de xeito inmediato nas zonas afectadas polo lumes e dentro do ámbito da súa competencia, que son os ríos da demarcación hidrográfica de Galicia Costa. A Xunta está a traballar intensamente desde o primeiro momento para evitar danos derivados dos incendios. A Auga de Galicia actuou con rapidez e habilitou cordóns vexetais ao longo das marxes para frear a escorrentía, reter as cinzas e estabilizar o solo, favorecendo a regeneración vexetal, albarradas en canle para reducir a velocidade do fluxo e fixar sedimentos en tramos con moita pendente, reconstruir puntualmente ou reconstruccións puntuais das canles onde as obras de defensa durante a extinción ocuparon ou deformaron o leito, e limpias selectivas de árbores caídos ou biomasa na canle cando había risco de taponamento. E sempre que foi posible reaproveitarse a madeira retirada para crear as barreiras, minimizando os residuos nos montes. Todo isto para evitar que as cinzas dos incendios forestais cheguen aos ríos da demarcación hidrográfica Galicia Costa, que son os da competencia de Augas de Galicia. Estes traballos son imprescindibles para evitar que as cinzas cheguen ás captacións e que contaminen a auga destinada para o abastecemento da poboación. De aí a importancia desas intervencións e de aí a importancia de que as confederacións fagan nas súas áreas de influencia o mesmo que se está a facer nas competencias de Augas de Galicia. Medidas similares deberían desenvolverse por parte das confederacións hidrográficas que dependen do Ministerio para a Transición Ecolóxica e o reto demográfico sobre as súas demarcacións. Pero a realidade amosa que non se están a desenvolver co mesmo ritmo ni con urxencia. De feito, son recorrentes as queixas da veciñanza de algúns destes concellos, como por exemplo os da comarca de Valdeorras, que non poden entender que a protección da auga, un recurso vital e estratégico, quede máis de quen, como Goberno de España, só actúa tarde e sen a axilidade requerida. As responsables de protexer os ríos da provincia de Ourense son a Confederación Hidrográfica do Miño-Sil e a do Douro. E no caso concreto de Valdeorras, a Confederación Miño-Sil, polo que debía actuar coa máxima dilixencia ante a chegada de choivas. Cómpre subliñar que a colaboración interadministrativa non pode ser unha excusa para dilatar actuacións nin para descargar responsabilidades. A Xunta de Galicia ten as competencias claras, sí, pero tamén ten as súas competencias limitadas ao seu marco legal. A protección do dominio público hidráulico é obriga principal das confederacións hidrográficas e non é admisible que se pretenda trasladar a Xunta de Galicia ou aos concellos unha responsabilidade que é do Estado e das confederacións. Non obstante, a Xunta xa amosou a súa disposición a colaborar naquilo que sexa necesario. E así o expresou desde o primeiro momento. Pero a Confederación Hidrográfica do Miño-Sil nunca concretou esa reunión que foi solicitada por ela mesmo e que dende a Xunta de Galicia se aceptou inmediatamente. En definitiva, o que Galicia precisa son barreiras anticontaminación. Xa, equipos de limpieza en marcha, datos de calidade de auga publicados con transparencia e unha planificación realista de restauración dos ecosistemas fluviais, señorías. Estamos a pedir medidas que xa está a levar a cabo a Xunta de Galicia. É verdade que a Xunta de Galicia está a facer moitas máis cousas, como, por exemplo,
En paralelo a estas actuacións de Augas de Galicia, a Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático, en colaboración coa Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude, puso en marcha un plan de voluntariado. Neste programa integráronse as accións propostas polos concellos e tamén as de outros colectivos ou asociacións, como pode ser a Fundación Abanca, nas que estiveron asesorados polos agentes medioambientais e técnicos do Servicio de Patrimonio Natural. Froito dese programa, colaboraron máis de 400 voluntarios na creación de faixas protectoras en zonas afectadas. Os traballos planificados incidiron en alrededor dunha veintena de concellos da provincia de Ourense. E eu quero facer desde aquí un recoñecemento e un agradecemento a todos esos voluntarios que estiveron axudando tanto a Xunta de Galicia como a todos os concellos da provincia de Ourense. E, aínda que a temporada de risco xa rematou, o dispositivo de prevención e defensa contra incendios forestais seguiu traballando. Agora na recuperación do monte para evitar a erosión. A comezos de outubro comenzaron coa técnica do mulching para identificar as zonas máis críticas, logo dun estudo realizado en colaboración con CSIC. Sumáronse a estas tareas sumáronse ao traballo das brigadas terrestres, tamén fan o mulching que se facía antes con helicóptero fíxose de forma manual, construíron faixas e en outras zonas tamén se están encargando de limpar e preparar os cortes de bulldozer que se tiveron que facer para conter os lumes. Síguese retirando tamén a madeira queimada nos montes de xestión pública e a Consellería de Medio Rural reservou para 2026 unha partida de 3,2 millóns para comenzar con esa restauración forestal. A maiores, a Xunta de Galicia tamén asinou convenios con 46 concellos, 35 deles ourensás, por 5 millóns de euros para paliar os danos en bens municipais e gastos en actuacións contra o lume. Por lo tanto, señorías, o que estamos a pedir é que, da mesma forma que a Xunta de Galicia está a traballar e está a actuar con todos os organismos, con todas as competencias que ten, que o resto das administracións que tamén teñen competencias que fagan o mesmo, que traballen. Mais nada, moitas gracias. Gracias. Grupo Parlamentario Socialista, señora Rodríguez da Costa. Grazas, presidente. Boas tardes a todos e todas. En primeiro lugar, lamentar en nome do Grupo Parlamentario Socialista o accidente fatal sufrido hoxe en San Cibrao nas obras do AVE. Mandar un abrazo, unha aperta enorme ás familias dos afectados. Gracias. Ben, entrando xa na proposición non de lei, senor Tenor, igual ten que traballar a Xunta, o Estado e vostede preparando as iniciativas, porque, dende logo, o que dixo hoxe non ten nin pés ni cabeza. Empecemos por o final. Por que as cinzas chegan aos ríos e as captacións fluviais? Porque a Xunta de Galicia, que ten competencias no monte, non actuou. Mirou para outro lado, a pesar das advertencias dos veciños, dos alcaldes e deste grupo parlamentario. Esa era a labor da Xunta de Galicia. E claro, agora piden brigadas ao Estado, que xa están traballando, xa están no territorio. Cando despiden, pois fai un par de días a 1000 bombeiros forestais. Piden brigadas ao Estado, pero despiden os bombeiros forestais galegos e galegas. Como diría Santiago Auserón, pois sí, fai falta valor. Fai falta valor para exixir actuacións urxentes ás confederacións hidrográficas que xa se están realizando. Entón, teria que traballar e preparar esta iniciativa cando, como decía a Xunta, miraba para outro lado. E non estivo a Xunta de Galicia nin antes, nin durante, nin despois dos incendios forestais. E me explico. Nin antes, porque non cumpriron as 123 medidas do dictamen elaborado por este Parlamento e aprobado cos votos do Partido Popular e do Partido Socialista de Galicia. Planificación cero. Durante, porque non cubriron as vacantes do Servicio de Prevención de Incendios Forestais. Recordo, señor Tenor, que 200 vacantes sin cubrir. Despois, porque non moveron un dedo para evitar que, como decía antes, que a chuvia, as cinzas, baixaran os ríos e as captacións de auga. E agora chegan con unha proposición que chega
tarde, mal e con moi pouca honestidade política, señor Trenor, moi pouca honestidade política. Porque falamos de plans de choque posincendios, de barreiras anticontaminación e de coordinación interadministrativa, pero é que a Xunta de Galicia leva meses ausente. Mentras o lume arrasaba o territorio, a Xunta se limitaba a mirar por outro lado. E agora, cando o perigo xa non é o lume, sino son as cinzas, chegan tarde tamén e improvisan. Mire, as competencias son claras. A ordenación e protección do monte é competencia da Xunta. O abastecemento de auga, vamos a falar deso, señor Trenor. De que competencia? Municipal. Pero subsidiariamente de quen? Da Xunta de Galicia. Ou por que os concellos pagan un canon da auga? Por qué? Entón terían que facer captacións alternativas para esos veciños e veciñas que agora tanto lle preocupan. E, por suposto, a restauración ambiental e posincendios nos terrenos forestais tamén é competencia da Xunta de Galicia. Pero, que está a facer o Estado? Que o que vostede lle preocupa? E como non o sabe, yo vou indicar. Mentras o Goberno galego se inhibe, o Estado está a facer o que lle corresponde. As dúas confederacións hidrográficas, tanto a de Miño-Sil como a de Douro. Que fixo a Confederación Hidrográfica do Miño-Sil? Pois, mismo, cando se deron por extinguidos os incendios, o 31 de agosto, a Confederación xa tiña en marcha o estudio cartográfico previo co objetivo de identificar as zonas máis afectadas e vulnerables, con mapas dependentes de curvas de nivel, con localización de captacións de auga, con delimitación de augas prioritarias. E a partir dese estudio, o organismo determinou 3 prioridades: prever a contaminación das augas, evitar o aumento de risco de inundación e protexer espacios naturais. E, señor Trenor, o 9 de setembro comenzaron a traballar 10 brigadas do programa de conservación de cauces con 5 traballadores cada brigada para levar a cabo os traballos máis urxentes e importantes detectados. E coa aprobación do encargo de emerxencia, o 24 de setembro, a Confederación Miño-Sil encargou a Traxa actuacións por un importe de 3 millóns de euros. 19 brigadas de 5 traballadores. 3 brigadas están traballando en Lugo. Señor Trenor, están traballando en Lugo, por si non o saben, e 12, señor Trenor, non sei se importa, pero bueno, 12 están traballando en Ourense, de 5 traballadores tamén cada unha. Un plan técnico que lle podo decir onde está cada unha das brigadas e que obras están realizando. E isto é planificación e eficacia e responsabilidade política. E a Confederación do Douro tamén está facendo os seus deberes, porque, concretamente, en Ourense están a invertir 1,5 millón de euros destinados á restauración hidrográfica forestal nas casi 50.000 hectáreas da súa demarcación, por exemplo, no río Búbal, a raíz do incendio de Oimbra. As comunicacións escritas, vamos a falar das comunicacións escritas entre a Conselleira de Medio Ambiente e a Confederación Hidrográfica de Miño-Sil. E, ademais, para, por si usted non ten esa información e a Conselleira de Medio Ambiente non ya facilita, eu vou entregar ao presidente as comunicacións entre un e outro. E mire, temos a comunicación do 28 de agosto. O presidente da Confederación envía unha comunicación á Conselleira de Medio Ambiente ofrecendo colaboración inmediata e coordinación para diseñar un plan de choque. Isto que fai o Estado. A Conselleira de Medio Ambiente contesta o día seguinte cunha carta infumable que lle vou deixar aquí, dicindo que xa está facendo os deberes, xa ten todo planificado e, se quere, pois se mantén unha reunión que a día de hoxe non se que levou a cabo por culpa da Xunta de Galicia. Porque, de feito, outro día, o 10 de novembro, a Conselleira decía que iba a pedirlle á Confederación unha reunión. Isto era falso e o propio presidente da Confederación o desmentía en ronda de prensa. E despois chegou a comunicación oficial, despois de que o presidente o desmentira. O presidente lle indicou que o día 14 e 19 era o bo día para manter esa reunión que xa pedira el o 28 de agosto e aínda non contestou a Conselleira de Medio Ambiente. Vamos a ver, vostedes presentan unha iniciativa que queren coordinación co Estado para a restauración fluvial e resulta
que piden o que a Consellería de Medio Ambiente está negando, e que eso é increíble. Entón, creo que se debe informar e debe falar ca Conselleira de Medio Ambiente. Esta, como decía, é unha proposición de lei de distracción política, porque saben que os veciños e veciñas e autoridades de Valdeorras, como decía vostede, están pedindo que a Xunta actúe de maneira inmediata. A Confederación Hidrográfica Miño-Sil e a Confederación do Douro están actuando con un plan propio. Presentamos unha emenda que creo enriquece esta iniciativa porque pide realmente un plan da Consellería de Medio Ambiente, sí, esa coordinación que se ten que realizar porque, como decía, as confederacións están realizando o seu traballo. Co cal, que se coordine a Consellería de Medio Ambiente co Estado, que é o que ten que facer. Nada máis e moitas Gracias. gracias. Grupo Parlamentario Mixto, señor Ojea. Gracias, presidente. Boas tardes, señorías. Eu dixen fai uns días que as consecuencias dos incendios, as consecuencias máis graves, ainda estaban por vir. E, efectivamente, pois estamos empezando a facernos conscientes delas, non? Nos últimos días ten habido unha importante cantidade de chuvia intensa, que en outras circunstancias houberan sido unha bendición nesta época do ano, pero que nas actuales circunstancias e, sobre todo, nas comarcas que foron afectadas por os incendios están convertíndose nun verdadeiro problema, nunha verdadeira unha catástrofe adicional a que xa sufriron durante o mes de agosto. Xa temos dito que as chuvias ao arrastrar as cinzas arrastran tamén contaminantes que podían estar presentes, lixo, etc., que acaba indo aos acuíferos, a correspondiente erosión, a pérdida de chao fértil, e un problema tamén que é a posible colmatación dos embalses. Esos sedimentos acaban indo aos embalses, acaban sedimentando e forxando unha capa de sedimentos que a veces chega a ser de varios metros coa correspondiente pérdida de capacidade do embalse a efectos de guardar auga e tamén os efectos da menor cantidade de enerxía que poden producir, etc. Pero o problema máis grave, e sobre todo de xeito inmediato, é o problema cando esa auga contaminada chega ás captacións de auga potable, da auga para o consumo humano. E aquí danse dous problemas. Por un lado, a maior fluidez da auga polo monte fai que se filtre moita menos auga no chan, porque non hai a vegetación que a retén e que a frena. Hai xa, por un lado, unha pérdida de hidratación do chan, coas consecuencias das que xa temos falado moitas veces en comisións, e tamén unha menor captación de auga nas captacións dos concellos, que é dicir que enchese menos de auga, porque filtra menos auga, porque corre polo monte abaixo, e queda menos auga en reserva nesas captacións e, ademais, auga contaminada. E ese é o problema que se está vendo. Ao final pagan os concellos, porque, claro, como temos xa dito, as competencias de suministro de auga potable, do saneamento, etc., son dos concellos, e cargan co problema derivado da pouca dilixencia ou da falta de competencia da Xunta e da Confederación Hidrográfica según o organismo competente en cada caso. Xa sabemos que hai unha zona dos ríos que é competencia das confederacións hidrográficas, no caso dos ríos que van á costa da Xunta de Augas de Galicia, e despois hai unha parte maior incluso que é competencia da Xunta que é a que afecta aos montes. Entón, claro, os concellos están cargando con un problema do que non foron os causantes, porque non tiñan as competencias para frenalo. Hai un problema porque esa auga non é que quede envenenada durante 15 días ou durante un mes. Digo os expertos que esa auga pode quedar envenenada durante anos, o sea que o problema vai se prolongar no tempo. Despois os concellos teñen que asumir solucións como o reparto de auga potable en botellas de auga mineral ou en cisternas, etc.
E despois, claro, este día estáse falando moito por parte da Xunta de Acatación de Auga en bolsas subterráneas, que dicen os expertos que hai incluso máis cantidade de auga aí susceptible de ser usada que nas augas superficiales, e aí vai haber tamén ese problema. Estáse falando moito das bolsas de auga subterráneas para servirse delas e probablemente acaben tamén sendo contaminadas. Co cual, efectivamente, estamos tendo un problema que se vai a prolongar nos anos e que no seu momento, pois, eu e máis persoas que a min, pois xa dixeron que iba a sobrevivir despois desta época. As administracións actuaron tarde, tanto a Xunta de Galicia como a Confederación de Estado. Utilizouse, na nosa opinión, o problema como unha forma de confrontación política. Din os expertos que neste tema da auga hai un caos competencial. E é fácil de ver, non? Por unha parte está Augas de Galicia, por outro lado está a Confederación, falo no caso xa de Ourense, a Confederación Hidrográfica Miñonsil, por a determinada zona onde está o río Mente, os seus afluentes, a Confederación do Douro, e onde hai un caos competencial, o lóxico sería colaborar, o lóxico sería coordinarse. E non sería, o que non é lóxico é utilizar precisamente esa falta de claridade competencial pois como forma de enfrentamento político e como forma de pretender capitalizar pois políticamente por parte de uns e de outros o problema. Entonces, estamos ante unha emerxencia ideolóxica e as diferentes administracións van a ter o lóxico, buscando o ben público, que coordinarse e deixar de tirarse os trastos á cabeza. Eu utilizaba onte utilizaba a comparativa de se as competencias son dos galgos ou dos podencos, e no medio está o cidadano que efectivamente as queixas son todas na mesma dirección por parte tanto dos cidadáns como dos alcaldes de todo o signo político, no caso concreto, por exemplo, de Valdeorras, non? Que as administracións actuaron todas tarde, e de non ser polos voluntarios, efectivamente, que merecen un recoñecemento, os voluntarios que están axudando a frenar as escorrentías, tanto particulares como organizacións ecologistas e demais, que ainda así dicen que con todo o seu traballo e coas escasas axudas das administracións, o problema non se resolve nin no 10%. E eu dicía onte, falando dos orzamentos, que me parecía incluso a veces, pois, non sei, a palabra que utilizar, frívolo, utilizar 5 millóns de euros neste momento para facer un paseo no litoral, que non digo que este mal, pero que non era ahora mesmo a emerxencia, en vez de destinalos pois, a complementar estas cifras das que se falaron por parte do goberno de 3,5 millóns por un lado, 5 millóns de euros por outro lado, cifras moi alonxadas de 140 millóns de euros de Televisión de Galicia, por certo, por poñer un exemplo. Quer dicir que isto é un problema que realmente temos nestes momentos na provincia de Ourense e debería ser prioritario, tal e como fixen constar na nosa emenda aos orzamentos, que os orzamentos deberían ter os do ano 26 como eixe fundamental e como perspectiva fundamental retrotraer os efectos presentes e futuros a medio, longo e corto plazo dos incendios. Que isto das augas non é o único, Agora estou me centrando no problema da auga, porque, bueno, é o que estamos falando agora, pero hai moitísimos outros problemas relacionados coa economía, coa industria, coa gandería, etc. Pero, bueno, centrémonos na cuestión. Hai culpa repartida da Xunta de Galicia e hai culpa repartida da Confederación Hidrográfica e ao final os concellos van a pandar, van ter que hacer todo o posible sin ter culpa ningunha da situación, con escasos recursos, gastando os seus recursos ao mellor noutras que lle faría falta pois, para outras cuestións, e ainda así non terminar de resolver o problema, porque o problema da auga é un problema complicado. E os escasos segundos que me quedan, gostaríame compartir con vostedes unha reflexión tangencial, que é a seguinte: as confederacións hidrográficas e as súas competencias foron creadas no ano 1926, en plena dictadura de Pleno de Rivera, de Primo de Rivera. Cúmplese 100 anos agora, no ano que entra. Eu penso que o mellor era tempo de darlle unha volta, porque mire que non pasaron cousas.
proclamación da República tras a abdicación de Alfonso XIII, o período convulso da República, Bienio Negro, Sanjurjada, golpe de Estado, franquismo 40 años, período transitorio, e agora levamos 40 anos de monarquía parlamentaria. Cambiaron tantas cousas, cambiaron tantas competencias, hai un estado das autonomías. Non sería hora de darlle unha volta ás confederacións hidrográficas, redefinir as competencias, convertilas ao mellor nun órgano meramente consultivo? Bueno, como vostedes teñen competencias en Madrid, pois deixo esta idea na cabeza. O mellor hai que darlle unha volta ás confederacións hidrográficas que van se cumprir 100 anos en plena dictadura de Primo de Rivera, e ao mellor parte do caos competencial ven desa obsolescencia destas administracións. Deixo aí para que se reflexionen tamén un pouco sobre iso. Nada máis, moitas gracias. Gracias. Non é unha mala reflexión. Dígame. Que non é unha mala reflexión. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señora Valcárcel. Señor presidente, señorías, hoxe, mentres aquí debatemos esta proposta, hai nenos e nenas en Valdeorras que non poden beber auga das súas casas. Hai anciáns recibindo auga embotellada porque os ríos teñen cinza. Poboacións enteiras dependen de fontes portátiles porque as captacións están colapsadas. Isto non é retórica parlamentaria, non é debate de textos legais. É unha catástrofe que está pasando agora, mentres o Partido Popular trae aquí unha PNL absolutamente baleira de recursos e de compromiso. E, mentres a cidadanía sofría, a Consellería do Medio Rural di que repartiu palla para intentar reter as cinzas nos montes. Pero todos sabemos que foi insuficiente e superficial. A Xunta afirma que está disposta a colaborar, pero non hai nin plan integral nin urxencia real nas actuacións. E o máis insultante, o máis grave para a credibilidade desta Cámara. O PP xa votou a favor disto en xuño de 2024. O BNG presentou unha iniciativa con medidas e orzamento para facer restauración hidrolóxico forestal. O PP, por unha vez, votou a favor. A Comisión Sétima o aprobou. E despois, nada. Permítame lembrarlles que esta PNL que hoxe traen non engade nada ao acordado nese xuño. Todos son referencias xerais á colaboración, pero seguen sen poñer recursos, sen calendario, sen novas accións concretas e, sobre todo, ningún compromiso específico cos concellos que levan semanas sen auga potable. Mais alá das palabras da proposición, a realidade é que en Valdeorras precisan feitos, recursos e execución real, non só enunciados de colaboración que ata o de agora non evitaron que as cinzas arrasaran coa calidade da auga e ca seguridade das familias. Isto é un incumprimento directo dun acordo parlamentario. E a Xunta de Galicia é titular do Monte Galego. Non é o Estado, non son as confederacións, é a Xunta. E isto di claramente a Lei de Montes de Galicia. O artigo 65 é inequívoco e voullo ler literalmente. A restauración hidrolóxico forestal terá como fins prioritarios a recuperación da funcionalidade dos ecosistemas forestais afectados, a protección do solo fronte á erosión e a regulación do réxime hídrico. Corresponde á Xunta executar estas accións. Non hai dúbida, a competencia é da Xunta e a responsabilidade tamén. En Valdeorras, a inacción
é da Xunta. O PP insiste en derivar responsabilidades ás confederacións hidrográficas. Vamos a ser claros. A Confederación Hidrográfica Miño-Sil ten competencia sobre o dominio público hidráulico, os ríos e as marxes, pero o monte, as ladeiras queimadas, os terreos forestais, desde onde baixan as cinzas, son competencia exclusiva da Xunta. E vostedes sábeno ben. Permítanme, neste punto, lembrarlles. Fun profesora e son profesora de enxeñeiros de montes, coa materia precisamente de xestión de concas hidrolóxicas. Non falo solo desde unha óptica política, falolles desde a análise técnica científica e coa perspectiva dunha profesional que formou xeracións de técnicos forestais galegos. A dinámica dunha conca hidrolóxica non se resolve mirando cara a outro lado ou agardando a ver que fai a Confederación río abaixo. Iso revela un descoñecemento alarmante. Se non se controla no punto de orixe as entradas de cinzas e sedimentos nas primeiras choivas, non hai tecnoloxía nin obra pública no leito do río que poida desfacelo despois. A intervención debe ser preventiva e executarse entre as 72 horas aos 3 meses tras o lume, segundo a bibliografía técnica. Calquera profesional do forestal sabe que medidas como o reparto da palla, que vostedes lle chaman mulching, parecelles máis fino, ou microbarreiras son complementos, non políticas estruturais de restauración. Requiren diagnóstico, planificación por expertos e seguimento continuo para evitar que todo o esforzo se perda coa primeira precipitación intensa. E isto non o digo eu, dixo ao longo de décadas a comunidade científica, os organismos de referencia en restauración europea. De feito, Galiza dispón de profesionais, de estudos, de experiencias de abondo para demostrar cales son as boas prácticas. O que non pode facer ningún goberno serio é desentenderse desta responsabilidade, improvisando ou minimizando a gravidade do problema, cando en realidade falamos de saúde pública, de seguridade ambiental. En definitiva, falo con coñecemento directo, con bagaxe profesional acreditada e co aval de toda a literatura técnica. E afírmolles que non cumprir coas fases preferentes de restauración hidrolóxico forestal equivale a condicionar negativamente o futuro da comarca durante anos. Todos os estudos coinciden. Hai que protexer o solo, evitar a erosión, reter as cinzas antes de que cheguen as traídas e as captacións. As primeiras choivas son determinantes, non é unha opción, é unha cuestión de supervivencia para os ecosistemas e para a poboación. Aquí a Xunta fracasou. En Valdeorras, señorías, xa é tarde. A falta de auga potable é consecuencia directa da inacción da Xunta. Falamos de 400 millóns de metros cadrados calcinados, de 40.000 hectáreas de monte queimado expostas ás choivas. Desde finais de outubro, as cinzas baixan dos montes e contaminan as traídas de decenas de núcleos. As alcaldesas e os alcaldes levan 2 meses avisando, desde a semana seguinte ao incendio. En Villamartín, todas as captacións están afectadas. Na rúa hai un fontaneiro do Concello traballando 15 ou 16 horas diarias desde o 22 de outubro, intentando manter o servicio cun depósito que dura un día. Levan semanas sen auga nas súas casas, con medo a inundacións polos cauces taponados. Non era inevitable, non é unha catástrofe natural, é resultado de mala xestión e incumplemento legal da Xunta. Mentres, máis de 400 voluntarios intentaron
espallar palla e protexer os terreos coas súas propias mans, porque nin material tan siquera lles deron. Mentres a veciñanza facía o que a administración non facía, impulsando medidas de urxencia, alertando, colaborando e poñendo medios propios para frear a entrada de cinzas nas traídas e nos ríos. E, falando de non facer, pois temos o último episodio do ridículo do PP. No seu empeño de flexibilizar máis a moratoria do eucalipto, o fixeron con tanta presa e tanto desorde que foron incapaces de rexistrar a súa propia iniciativa, quedando a gran urxencia fora de trámite por desleixo parlamentario do grupo maioritario. Iso sí é o PP que coñecemos. Insisten no peor modelo forestal, pero nin siquera son capaces de tramitar o que anuncian. En Valdeorras, a Xunta brillou pola súa ausencia. Non houbo plan coordinado, non houbo movilización de medios, non houbo nada. Os alcaldes denunciaban que a axuda chegou tarde e a contagostas, máis malia eses avisos previos. E o BNG tamén advertiu da situación logo dos incendios. Desde hai meses presentamos o plan da cinza á vida, con 50 medidas concretas para recuperar as zonas queimadas, incluindo actuacións prioritarias de restauración hidrolóxico e forestal e control da erosión. Votaron a favor en xuño de 2024, presentamos un plan integral en setembro e a Xunta non actuou. Agora traen propostas xenéricas en orzamento sen compromisos. O problema non son as propostas, o que falta é que a Xunta cumpra, asuma as súas competencias, actúe con celeridade. Señorías, os nenos de Valdeorras seguen sen agua potable. Non é aceptable, non é tolerable, non é inevitable. É unha neglixencia da Xunta, incapacidade de actuar cando tocaba, de cumprir acordos que o PP apoiou. Grazas. Grupo autor da proposición non de lei, señor Trénor. Moitísimas gracias, presidente. Señorías, non sei por que gritan tanto, digo yo en serio, é unha costumbre neste período de sesións que costame moito entender. Pero agradeço, señora Valcárcel, que por lo menos falara sen faltar ao respeto, que me parece moi importante, porque esa é outra costumbre que tampouco entenderei. Pero mire, non comparto o que vostede dixo. E non só que non comparto, é que o que vostede dixe non se asusta á realidade. O que vostede está a enseñar aos seus alumnos non é verdade. Vostede que está a decir non sei que das confederacións hidrográficas e das competencias, vou dicir o que está a facer a Confederación Hidrográfica do Duero, non cabeceen, lean. Menos cabeceo, máis ler, que é importante. A Confederación Hidrográfica do Duero pon en marcha actuacións de restauración hidrológico forestal nas zonas afectadas polos incendios da provincia de León. Entre as medidas a realizar por ese organismo de Conca, a construción de albarradas, fajinas e verdes nos cauces e cabeceras de arroyos, tratamento e estabilización de suelos e mulching, eso da palla que decía a señora Valcárcel, en laderas afectadas, con xeito de evitar a pérdida de solo e favorecer a recuperación de vegetación, retirada selectiva de madera quemada, actuacións complementarias de restauración de vegetación. Señora Valcárcel, o que vostede di que non se fai, sí que o está a facer a creación hidrográfica en León, pero do Bloque Nacionalista Galego non podemos esperar nada. Sempre que haya que elegir entre defender a Galicia e o Estado, vostedes van a defender o Estado, o goberno de Pedro Sánchez. É así, sempre van a traicionar os intereses de Galicia, incluso, señoría, incluso con cousas que están publicadas. E mire, señora dos Partido Socialista, eu, vindo a súa reacción, os aplazos sobreactuados e histriónicos do seu grupo. Penso que vostede pensaba que eu ia falar do clan do Garañón. Eu penso que vostede pensaba que eu ia falar dese socialista de Lugo que foi condeado por meter a man na caixa, por levarse os cuartos, por facer contratacións irregulares, non? Que estivo, se non me equivoco, 5 anos condeados, o anterior presidente da Confederación Hidrográfica do Miño. Creo que foi así. E creo que vostede, por iso viña aquí tan alterada, por iso viña aquí vostede berrando e faltando respeto, porque pensaba
pensaba que viña a falar diso. E por iso, esas sobreactuacións tamén nos aplausos. Pero miren, só pedimos que a Confederación Hidrográfica faga o mesmo que estamos a facer aquí coa noso organismo de Conca. Señorías, estamos acostumbrados a que dos 4 organismos de Conca de Galicia só lle pedimos axuda, asesoramento, recursos e financiación a un, que é Augas de Galicia. Que fan os outros 3? Non axudan os concellos, non financian obras de saneamento, non axudan cando temos o problema das cinzas que poden chegar aos ríos. Que están a facer entonces os organismos de Conca? A señora Valcárcel di que non teñen competencia. Augas de Galicia si, todas. Os da Confederación Hidrográfica non entende. Es que, señora Valcárcel, non entendo cando fai esos xestos. Que fan os organismos de Conca entonces en Galicia? Por que non fan o mesmo que en Castilla e León? Por que non fan o mesmo que noutras comunidades? Que o que están a facer? Claro, os de Lugo e os de Ourense sabemos o que fan. Caciquear cos concellos do PSOE. Ese é o que fan as confederacións hidrográficas. Al final quedaron para iso, para caciquear cos concellos do Partido Socialista. Repartir obras que nada teñen que ver con auga, e o saben vostedes, se dicía tamén o señor de Democracia Odensana, rehabilitar un castelo, arranxar unha avenida, asfaltar unha carretera. Claro, nada que tenga que ver coa auga. E todo, señorías, en concellos do PSOE. Eu, señorías, non vou ler a iniciativa, é unha iniciativa moi sensata que está a pedir ao Goberno Central que faga o mesmo que está a facer a Xunta de Galicia. Supoño que despois da súa intervención votarán en contra. Gracias. Porque non vai a ser que despois de tanta sobreactuación acaben votando que sí. A emenda do PSOE? Non acepta a emenda. Proposición non de lei do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, iniciativa de doña Noa Presas, sobre as medidas que a Xunta de Galicia debe pôr en marcha para reforzar o sistema público de loita contra a violencia machista. A esta proposición non de lei presentouse unha emenda do Grupo Parlamentario Popular. Para formulala ten a palabra a señora Presas. Grazas, presidente. Boa tarde. Hai poucas semanas lín unha novela publicada por Libros del Asteroide absolutamente maravillosa e que recomendo, chamada Comerás flores. É a primeira novela da galega Lucía Solla Sobral, que está tendo un absoluto éxito lector e non é para menos. Nela relata de forma brillante como unha moza, Marina, entra pouco a pouco na espiral dunha relación de violencia machista, de violencia psicolóxica. É un dos momentos que subliñei no que ela relata o seguinte: non tuvo que ponerme un dedo encima, no necesitó meterme los dedos en la garganta, su violencia era transparente. A frase, a súa violencia era transparente, creo que o di todo, que o di absolutamente todo. E precisamente o 25 de novembro é unha data que naceu para loitar contra iso, para loitar contra a indiferenza, para loitar contra a transparencia, para loitar contra a invisibilidade da violencia machista. E precisamente esa violencia machista ten moitos inimigos, tamén a rutina, a falta de avaliación das políticas públicas ou o efecto da expansión dos postulados da extrema dereita que ten a repercusión de que nos situemos nunha fase máis de defensa de dereitos que de conquista dos novos, son inimigos desa loita da violencia machista e son tamén unha forma, en definitiva, de transparencia. Por iso pensamos desde o BNG que é importante avaliar, que é importante ter información, que é importante ter datos e que é importante dar debates como os que hoxe trae o Bloque Nacionalista Galego a este hemiciclo, que é a mellora do sistema de protección. Unha iniciativa fundamentada ademais na obxectividade, porque hai uns meses coñecemos un informe absolutamente demoledor, claro e rotundo do Consello de Contas que nos indicaba que falta sensibilización, que sobra privatización, que falta avaliación das medidas públicas e que falta tamén planificación. Nese informe avalíanse as políticas públicas da Xunta en materia de violencia machista no período 2018-2022. Por que este período? Porque é o período no que se inicia o financiamento do Pacto de Estado. Un financiamento, uns fondos finalistas que supoñen na actualidade case a metade do orzamento deste ano. Para o ano 2026, 48,55%, o que hai que sumar 1.275.000 euros que veñen de fondos finalistas europeos. Un orzamento, por certo, que volvo a dicir que está recortado.
O Partido Popular pode dicir misa nesta tribuna, pero o programa 313 do orzamento que estamos a debater nestes meses na Cámara para o ano 2026 ten un recorte de 1,5 millón de euros no programa de violencia machista. En todo caso, a cuestión na que nos queríamos centrar hoxe é a cuestión sobre propostas, é precisamente sinalar que este informe do Consello de Contas, o que eu facía referencia, sinala, entre outras cuestións, que malia que os últimos anos, grazas, entre outras cuestións, a estes fondos aumentou o orzamento, recortouse o persoal, repito, aumentou o orzamento, pero recortouse o persoal, a Xunta reduciu nese período que analiza de 19 persoas a 17 as súas traballadoras. Todo iso sen termos en conta que realmente sería necesaria ampliar unha visualización máis ampla realmente do que é o persoal que loita contra a violencia machista. Haberá que analizar, por exemplo, o persoal dos CIM, cal é a súa evolución, cal é a evolución de horas traballadas, de contratacións nas distintas xornadas, etc. En todo caso, outras cuestións que se recolle, unha das máis importantes baixo o noso punto de vista, é o esforzo en prevención. Hoxe pola mañá escoitábamos palabras grandilocuentes do importante que é a prevención, todos estamos de acordo. Agora ben, cando poñemos números ás palabras, a prevención é o 3% só do orzamento da Xunta neste período. Iso vai contra toda a experiencia empírica, contra toda a literatura científica na materia, contra todo o que sabemos que sinala que a prevención é estratégica e a sensibilización fundamental. Polo tanto, queremos insistir nesta cuestión e noutras que sinala o informe como a falta de construción dun sistema verdadeiramente público de soporte ás vítimas. Sinálase claramente a través do exemplo da rede de acollida, da rede de acollemento, como o Goberno galego ven nos últimos anos descansando as súas competencias, ven nos concellos, ven en entidades privadas, ven no asociacionismo, sobrecargando así a outros coas súas responsabilidades. Ese modus operandi que estamos acostumadas a ver no sector dos cuidados, ese modus operandi que vemos tamén agora cos centros de crise 24 horas, que no lugar de incluir no sistema sanitario de política social pública, o que fixo o Partido Popular foi privatizalos para darlle así máis recursos privados a empresas amigas do Partido Popular como Eulen e OHL. Só así o Centro de Emerxencias para Vítimas de Violencia de Xénero, o CEMVI, é un centro propio nestes momentos. Outro aspecto que sinala o informe é a carencia dun plan estratégico específico para a loita contra a violencia de xénero, non porque se queira unha asistencia per se, senón pola necesidade de que haxa instrumentos de avaliación obxectivos das medidas, e iso non aparece nos plans de igualdade xenéricos. Ou tamén o reducido peso do asociacionismo, ese asociacionismo que tanto molesta ao Partido Popular na composición de instrumentos como o Observatorio Galego contra a Violencia de Xénero, e o que explica que despois haxa feitos lamentables neste país, como que se destape que hai un conselleiro acusado presuntamente de agresión sexual, e que a posición do Observatorio Galego contra a Violencia de Xénero sexa inhibirse cando se pide que haxa un pronunciamento en contra destes feitos, unha instrumentación política por parte do Partido Popular. Este informe, que, insisto, é absolutamente demoledor, por riba acompáñase dunhas alegacións por parte do Goberno galego que son absolutamente lamentables, asinadas polo máximo responsable de violencia machista deste país, o señor director xeral da rama correspondente, que nos dá unhas indicacións para contestar o Consello de Contas absolutamente revitimizadoras e que cuestionan a eficacia da sensibilización e da prevención, algo polo que en calquera outro país estaría el e a súa superiora dimitida, pero bueno, aquí xa despois de ver que ampararan o señor Villares xa nada nos sorprende. En todo caso, sirvan estes exemplos, estes argumentos obxectivos para poñer máis obxectividade a este debate e para poñer en riba de mesa o que xa vimos tamén hoxe pola mañá, que é a falta de iniciativa política do Goberno galego e tamén a súa falta de ambición. Fronte a isto, desde o Bloque Nacionalista Galego traemos 4 propostas claras centradas no reforzo dos servizos públicos e no aumento dos recursos do sistema de protección e atención ás vítimas. A primeira, con base a estas recomendacións do Consello de Contas, planificar o aumento de persoal e o aumento de orzamento dedicado á prevención e á sensibilización. Insistimos, un 3% non é asumible. É profundamente necesario o 97% que se dedica, evidentemente, aos recursos máis de emerxencia, pero hai que aumentar o esforzo no ámbito da prevención e da sensibilización. Cuestións como ter eliminado do ensino público unha materia de igualdade, evidentemente, son un erro. A segunda, propoñemos aprobar un plan estratégico específico para a loita contra a violencia machista que teña un amplo proceso
de participación social e que sobre todo teña eses instrumentos que pide o Consello de Contas para avaliar as políticas públicas, que son indicadores obxectivos de seguimento e de avaliación orzamentaria e un cronograma. A terceira, propoñemos impulsar, como xa avanzábamos hoxe pola mañá, un novo plan para regulamentar e orzar a dotación de máis centros de información á muller e máis persoal, e a cuarta, reinternalizar no sistema público os centros de crise 24 horas. Remato xa, señorías, da mesma maneira que Jaime, o maltratador de Marina en Comer as Flores, non precisou poñerlle a man en riba para aplicar a súa violencia, ás veces non é necesario que as institucións quiten e recorten medidas para así ir cara atrás nos dereitos das mulleres. Tamén damos pasos atrás cando se privatiza, tamén damos pasos atrás cando non se aposta pola prevención, tamén damos pasos atrás cando non se aposta por ter persoal, tamén damos pasos atrás cando hai leis que lexislan dereitos e eses non se cumplen por parte dos gobernos. Polo tanto, diante diso, hoxe desde o BNG facemos o que é útil para os dereitos das mulleres, o que é útil contra a violencia machista, que é traer propostas en concreto, propostas en positivo, porque a nosa intención é que non deamos ningún paso atrás, pero que iso non nos leve a estar quietas, senón a dar pasos adiante contra a violencia machista. Nada máis e moitas grazas. Gracias. Grupo Parlamentario Popular, señora Arias. Gracias, presidente. Señorías, boa tarde. Señora Presas, hoxe ofreceunos vostede aquí unha vez máis a mellor versión do BNG, tan fiero en Galicia, tan manso en Madrid. Porque, señora Presas, vostede é plenamente consciente de que Galicia é unha das comunidades con mellores recursos de protección ás vítimas. Eso non quere decir que non teñamos que seguir avanzando e precisamente por eso presentamos unha emenda con medidas para seguir avanzando. Pero hai que recoñecer que somos das comunidades coa legislación máis avanzada e que incidimos de forma especial na prevención. Unha prevención e recursos para atender as vítimas aos que se adican só dende a Consellería de Igualdade 53 millóns de euros, pero que, como vostede moi ben sabe, son transversais en todo o organigrama da Xunta, en traballo, educación, sanidade, medio rural, en todas. E, por suposto, nen estamos satisfeitos, nen pensamos que sexa para celebrar, pero o certo é que esas medidas que está aplicando a Xunta están dando resultados. Como lle decía esta mañá, somos a segunda comunidade con menos violencia de xénero e a cuarta con menos violencia sexual en España. Medidas nas que vimos sendo pioneiros e que volveremos a ser pioneiros porque neste ano 2025 estáse tramitando xa o que será a primeira lei de violencia digital en Galicia e tamén en España. Unha lei que ten como obxectivo establecer medidas de sensibilización, prevención e detención do acoso no eido digital con especial atención ás mulleres, aínda que tamén a outros colectivos vulnerables. Para a súa elaboración tivose en conta a experiencia de diversas entidades como a Asociación Stop Violencia de Xénero Digital. Un novo marco normativo que nos convertirá unha vez máis en pioneiros e que servirá para impulsar campañas de información e sensibilización, para fomentar mecanismos de denuncia, para poñer a disposición das vítimas e de forma gratuita, sempre que sexa posible, o borrado de pegada digital, poñer a disposición das vítimas tamén un espacio digital gratuito e unha lei na que vostedes poderán e esperamos que participen de forma activa, de forma proactiva e con espírito de chegar a acordos en beneficio das mulleres. Pero ese BNG tan fiero en Galicia e tan manso en Madrid que nos ven aquí a falar de protección das vítimas, pero que en plena crisis por los continuos fallos das pulseiras antimaltrato ninguna soa palabra, ninguna soa palabra en todo o día. E a súa única resposta é
A súa única resposta é un susurro cariñoso a Sánchez con un investígalo. Mire, señorías, a sensación e a situación de desprotección en que se atopan as vítimas é tan grave que só cabe a dimisión ou o cese da ministra. Esta é outra das cousas que poñemos na nosa emenda. Señora Presas, a parte da condea polo baixiño, a parte do investíguese en susurros, van a pedir a dimisión da ministra? Van a pedir e facer dunha vez un xesto a favor das mulleres que non sea o seguidismo de Sánchez? Hoxe teñen a ocasión de demostralo. Un BNG tan bravo en Galicia, pero que tolera mansamente que Sánchez lle leve tomando pelo dende o ano 18 con todo aquilo que apuxeron nun documento para darlle o sillón a Moncloa. Estou a falar tamén dos xulgados de violencia de xénero, específicos que lles prometeu hasta en 2 ocasións, xulgados de violencia de xénero que non nos detraigan outros xulgados. Pero vostedes, de novo, non dicen nada. Solo escoitábamos o señor Rego dicindo, bueno, seguiremos apoiando a Sánchez para que cumpla o que nos prometeu, porque ata agora 7 anos non foron suficientes para que cumplira ningunha das súas promesas, ningunha. O BNG ven aquí reclamándolle a Galicia ahora, cando leva aprobado e aprobou e ademais está orgullosísimo delo, dice sempre, a lei do solo sí e sí, deixando a máis de 1.400 maltratadores coas súas penas rebaixadas e na rúa a máis de 100. Xa sei que o decimos sempre e seguiremoslo dicindo unha e 1000 veces, porque non houbo ningunha lei que lle fixera tanto dano ás mulleres e foi esa lei que aprobaron o Partido Socialista co apoio do Bloque Nacionalista Galego, que cada vez que ten oportunidade presume de él. O Bloque tan fiero en Galicia e tan manso en Madrid que non lle importa que o Estado desatendera totalmente dos centros 24 horas, non aportando fondos para o mantemento e non aportando nin siquiera un protocolo de funcionamento homoxéneo para todas as comunidades. Galicia, aínda así, foi das primeiras en poñelos en marcha, puxo 5, un máis dos requeridos, ao lado dos hospitais para favorecer a atención e a intimidade das vítimas, contan con atención psicolóxica, xurídica e social, información telefónica e presencial, e en 6 meses atenderon a 300 persoas. E son públicos, señora Presas, claro que son públicos, e a Xunta é quen marca as directrices e quen fai en todo momento o seguimento dos mesmos. O que pasa é que vostedes son moi amigos do público 100% cando están na oposición, pero cando gobernan son os máis amigos de privatizar. Pregúntenllo a algunha exalcaldesa que está nas súas filas. Pregúntenllo aos seus compañeiros da Deputación de Lugo, os do Concello de Lugo, a Goretti San Martín, e así en todos e cada un dos lugares donde vostedes, solos ou co PSOE, teñen a posibilidade de mandar algo. En todos privatizan. Tamén con Eulen, señora Presas, tamén con Eulen. Ese BNG que tanto quere defender as vítimas, pero que, sin embargo, cala absolutamente cando o Goberno central nos retira efectivos policiais, efectivos da Guardia Civil, que non nos dá eses 200 efectivos que necesitamos, que temos de menos para a policía adscrita, mentras si lle dá 25.000 a Cataluña para o ano 2030. Non dicen nada deso, non dicen nada de que hai efectivos que teñen que unha soa persona estar protexendo ata 50 mulleres. É eso ter protección das mulleres? Vostedes deso non din nada. Señorías, ofrecémoslle unha emenda que dá a posibilidade, ao mesmo tempo, de mellorar a situación de vítimas de violencia de xénero en Galicia e de recuperar a autonomía do Bloque Nacionalista Galego fronte ao sanchismo. Unha emenda que pon deberes á Xunta, sí, señor, pero tamén ao Goberno central e tamén a vostedes, o Bloque Nacionalista Galego, porque en materia de igualdade a responsabilidade é de todos.
tamén do BNG, señora Presas. Nada máis e moitas gracias. Gracias. Grupo Parlamentario Mixto. Gracias. Grupo Parlamentario Socialista, señora Castro. Boa tarde a todos e a todas. Nos compartimos moitas das cousas que aparecen nesta iniciativa do Bloque Nacionalista Galego, por decir moitas, por non decir a totalidade das mesmas, e creemos tamén que esa resposta institucional axeitada é esencial para loitar contra a violencia machista. A iniciativa do BNG fala desa maioría de idade que cumpla a nosa lei do ano 2007, esa lei para a prevención e tratamento integral da violencia de xénero, unha lei aprobada no goberno progresista presidido por Emilio Pérez Zouriño, unha lei que fixo que Galicia dera un gran salto político para acabar cun déficit democrático existente e que era unha continuidade dun antecedente que era esa lei aprobada por Zapatero no ano 2004 que foi a primeira lei integral de Europa. E Galicia deu un paso máis ademais neste momento porque contemplou diferentes manifestacións da violencia como a violencia física, psicolóxica, económica, o acoso, o abuso sexual e o tráfico de mulleres e nenas. Unha lei aprobada en xullo do ano 2007 por unanimidade, cun gran traballo e consenso de moitas das deputadas que estaban aquí e creo que vou tamén aproveitar estas datas nas que estamos para facerlle un recoñecemento a compañeira Laura Seara polo Partido Socialista, ou Ana Pontón polo Bloque Nacionalista Galego ou a señora Susana López Abella polo Partido Popular, porque estas mulleres deixaron de lado as súas loitas partidistas para priorizar un ben común, que era a protección das mulleres ante o machismo. E gustaríame, ante este momento no que estamos de crispación, o que xeran algúns partidos de crispación, falar de retrotraerme no tempo e traer a colacións algunhas frases deste debate. Algunha frase como a voceira do BNG, a señora Ana Pontón, que decía a unidade, a participación e implicación da sociedade e dos partidos políticos é imprescindible para dar pasos firmes na erradicación desta violencia, ou a señora Susana López Abella, que dicía neste asunto os poderes públicos están na obriga de traballar coordinadamente e sen liortas partidistas, ou a compañeira Laura Seara, que decía que o consenso político era fundamental no marco normativo para dar marco normativo e xurídico á demanda social dos movimentos feministas. 69 votos a favor, unha aprobación por unanimidade. Temos que mirar con envexa. Temos que mirar con envexa porque despois do discurso da señora Arias é unha envexa total, non o que sufrimos se temos conta ese debate. Envexa e medo tamén. Envexa e medo polo retroceso existente nese consenso, pero tamén o retroceso existente pola entrada na escena política de partidos negacionistas que cuestionan a violencia de xénero, como a ultradereita de Vox, o que o Partido Popular dá folgos e que ademais non só dá folgos, senón que permite a entrada nas instituciones, señora Arias. Moi brava en Galicia e moi mansos vostedes en Madrid. Moi mansos en Madrid para levar a situacións indeseables como que se rexeiten minutos de silencio polas vítimas de violencia de xénero, o que sea imposible lecturas de manifestos días clave como 25 de novembro, ou que se retire todas as axudas a colectivos feministas que levan liderando accións de denuncia e reivindicacións da loita pola igualdade das mulleres durante todo a democracia. E esa presencia de ultradereita de partidos como Vox tamén afectan a Galicia. Aínda que en Galicia puxemos freno toda a cidadanía galega con noso voto a entrada da ultradereita nas institucións, como xa dixo algunha deputada do Partido Popular, se temos que pactar con Vox, pactamos, pero por sorte a cidadanía foi intelixente, puso freno co seu voto, pero sí que é verdade que esta radicalización do Partido Popular en Madrid tamén está radicalizando o discurso e radicalizando as políticas de igualdade na Xunta de Galicia. E voullo demostrar tamén. Voullo demostrar retrotraéndome novamente a ese debate. Dicía a señora López Abella no ano 2007: o Partido Popular defende que o compromiso coa erradicación da violencia de xénero pasa pola sensibilización da sociedade e tolerancia cero fronte á violencia. Dicía este verán o director xeral de violencia de xénero. Lamentablemente, o número de asasinatos de vítimas de violencia non ten unha relación directa a causa-efecto coa intensidade das políticas de prevención. Bastante diferente ese discurso.
Dicía no ano 2007 a señora López Abella: é esencial garantir unha transferencia de recursos aos concellos suficiente para que estes poidan asumir unha atención directa e de calidade e prestar asistencia ás mulleres. Ano 2025, orzamento da Xunta para o ano 2026. Unha partida denominada Accións de Promoción da Igualdade e Prevención da Violencia a desenvolver polas entidades locais. 300.000 euros menos do orzamento. Terceira diferencia. Ano 2007, a señora López Abella reclamaba plans específicos para mulleres con discapacidade e mulleres maiores que sofren violencia. 16 anos de goberno do Partido Popular na Xunta. Non sabemos absolutamente nada deses plans. E podería seguir, pero esgotaría o meu tempo. E tamén quero falarlle de por que imos apoiar esta iniciativa. Pois imos apoiar esta iniciativa porque compartimos e reclamamos, como dicía ao inicio, moitas de todas estas cousas que se están a debater. Compartimos que a prevención é fundamental e o 3% do orzamento destinado á prevención reflicte un fallo estrutural na planificación de políticas contra a violencia. Pero quen va a cuestionar a estas alturas que a prevención é fundamental, que a prevención é necesaria para que a poboación tome consciencia das desigualdades existentes e para avanzar cara á igualdade? Porque coincidimos en que é un arma fundamental para loitar contra a desinformación negacionista e a violencia que inunda as redes e todos os discursos da ultradereita. E porque creemos tamén que é necesario un plan estratégico para ordenar, coordinar e dotar de coherencia todas as actuacións que se desenvolven en materia de prevención. E tamén, por último, porque creemos que é necesario modificar ese decreto dos CIMS do ano 16, porque creemos que é necesario mellorar a formación e ampliar o persoal que traballa nos CIMS, como dicía pola mañá, para que os CIMS non teñan unha tarefa de oficina administrativa, de xestión de axudas, senón que poda ter esa finalidade para que foron concebidos estes centros, E porque tamén creemos que en relación aos centros de crises 24 horas, ese recurso que temos en Galicia grazas a esa lei de garantía integral da liberdade sexual, pois creemos que é necesario que é perxudicial e creemos que privatizar é recortar e desmantelar os servicios públicos, que é perxudicial privatizalos, me refiro, porque é restar capacidade ás institucións para defender a vida e a liberdade das mulleres e todos estes recursos tan sensibles teñen que estar no público. Polo tanto, señora Arias, podería entrar agora con vostede en confrontación sobre os seus hits principais, que esta vez tardou 3 minutos, outra vez calculamos 5, en nomear a Pedro Sánchez, en falar de pulseiras, en falar tamén vostede desa lei de garantía de integridade sexual. A ver, na próxima intervención se bate récord e xa fala dende o minuto primeiro e así xa poderei eu rebatirlle de ben todos con os meus argumentos. Nada máis e moitas gracias. Grupo autor da proposición non de lei, señora Presas. Grazas, señor presidente. Agradezo a señora Castro a súa vontade construtiva. Só teño unha discrepancia coa súa intervención. Oxalá 3 minutos tardar en botar responsabilidades fora. 3 segundos tardou a señora Arias en falarme de Madrid. Pero que pouco respeto. Unha iniciativa centrada en políticas da Xunta que me temo que nin sequera se tomou a molestia de ler ou non ten argumentos para rebatila políticamente e xa me está dicindo que non sei que non sei cuánto. Mire, eu xa non aspiro a que vostedes collan un libro sobre violencia machista, pero collan o informe do Consello de Contas ou collan a folla dos libros dos orzamentos, señora Arias. Non mintan. Programa 313D e que é irrebatible porque está con números nos orzamentos. Recortan os fondos este ano. Nunca pensei ter que dicir isto no Parlamento galego, pero menos mal que se blindou a financiación do Pacto de Estado e que o 48% polo menos o teñen vostedes por esa vía, porque senón aínda recortarían máis. O que é medible non é opinable e o demais é facer oposición cutre. E mire, eu xa, en fin, é que menos mal que gravan estas intervencións, menos mal que hai xornalistas, testemunhos, que hai outros deputados e deputadas, uxeres, persoal de limpeza, porque de verdade a veces eu pregúntome se estamos nun mundo paralelo. Como pode vostede, señora Arias, ser tan mentirosa e ter tan pouca vergonza de atreverse, despois de estar aquí no debate pola mañá, comigo mesma, dicirme que non fixen unha soa mención,
Por favor, por favor, non só non fixen eu mencións os fallos de Cometa e os fallos de Biogen e os fallos do ámbito do Estado hoxe neste debate, e que hai un ano foi o BNG quen os puxo en riba da mesa aquí e no Congreso, mentre a Xunta non facía nada, mentre a súa conselleira se dedicaba a outras cousas como amparar un presunto agresor sexual no lugar de defender os dereitos das mulleres deste país. Un pouco de vergonza, un pouco de vergonza. E debatemos sobre esa cuestión cando levamos esas iniciativas e noutras iniciativas anteriores. Pero mire, teño unha mala noticia para vostedes. Vostedes poden decidir os titulares da TVG e poden decidir o que se di nos medios públicos, se poden manipular a realidade, pero non poden decidir sobre que debate o Bloque Nacionalista Galego. E o Bloque Nacionalista Galego trouxo a este Parlamento iniciativas hoxe sobre os CIM, sobre que di ese informe do Consello de Contas e sobre a necesidade de aumentar a sensibilización. E aínda que vostedes estean presentando unha emenda, autoemenda a súa iniciativa e emenda a dúas iniciativas totalmente distintas como son as da voceira socialista que debateremos despois e a miña, non funciona. Aquí agora debatemos do que di o BNG, non do que lle dá a gana a vostede para evadir as responsabilidades de goberno da Xunta. Así que imos a cuestión das propostas que non foi capaz de rebater ningunha soa, porque a razón dos números e a razón da experiencia está do lado da proposta do Bloque Nacionalista Galego. E só unha última cuestión telegráficamente. Venme aquí a falar dos xulgados. Mire, sobre os xulgados de violencia machista debatimos hai 15 días ou hai 3 semanas, xa non me acordo, nunha iniciativa específica que quen trouxo o BNG sobre ese problema da comarcalización, porque a Xunta votou sí a comarcalización dos xulgados de Ourense, causando un enorme problema en Verín e no Carballiño, e do resto non dixo nada, pese a que ten a obriga de informar. O BNG trouxo ese problema para solucionarlo a este Parlamento e acadou un pronunciamento unánime. Mentres que facía a Xunta, que facía o señor Diego Calvo, que facía a señora García, facían os seus deberes ou están tan ocupados todo o día en facer vídeos de TikTok para criticar o BNG que non teñen tempo para facer o traballo que lle encomendaron os galegos e galegas. Que facían vostedes? Ese era o debate hai 15 días. Cando queira, traian unha iniciativa vostedes e volvémolo a debater. En resumidas contas, fronte quen non ten máis proxecto político ante o 25 de novembro de violencia machista que atacar a oposición e vir aquí a difamar con mentiras, o Bloque Nacionalista Galego seguirá sen distraerse de facer o seu traballo, que darlle os galegos e galegas, e moi especialmente as mulleres en situación de violencia machista, unha alternativa de propostas e de esperanza. Nada máis e moitas gracias. Proposición non de lei do Grupo Parlamentario Socialista, iniciativa de doña Silvia Longueira, sobre a demanda ao Goberno galego da presentación inmediata dun novo equipo e novas liñas de acción en materia de política social. Non se presentaron emendas. Para formular a proposición non de lei ten a palabra a señora Longueira. Gracias, presidente. Falábamos, esta iniciativa, esta proposición non de lei tronca co que falábamos antes do receso das 4 da tarde, co que falábamos pola mañá, en donde comentábamos tamén que onte, nunha reunión que tivéramos con diferentes colexios profesionais, falábase dun caso en Ourense, precisamente, que era, non vou estender, pero dunha dependente que, bueno, tiña unha situación máis ou menos, digamos, tráxica a hora de resolver a súa papeleta de cara a afrontar os cuidados e demais. E decía un deses profesionais cos que nos reuníamos unha frase reveladora que a dixen pola mañán: non pidamos o cese da responsable de Servizos Sociais da Xunta de Galicia porque seguramente virá alguén que o faga peor. E eu creo que hai moitos símiles cos que comparar o tratamento dos servizos sociais galegos por parte do Partido Popular, pero hai unha sola característica que os define desde fai 16 anos, e é enmagrecer. Enmagrecer o sector público, enmagrecer os servizos públicos. E como fan? Neste caso, os servizos públicos sociais, como fan? Primeiro, gañando tempo en negociacións. Traigo aquí todo o que se está agora a convertir nun dime e direte coa Federación Galega de Municipios e Provincias, coa FEGAMP, donde
Os concellos, os do PSOE, os do PP, están pedindo esa aproximación de cifras para facer fronte aos pagos por salarios, evidentemente, a todo o SAF, por exemplo, a todas as traballadoras, as empresas do SAF, e non hai forma de chegar a un acordo, sabendo que vostedes mandan a esas mesas de negociacións a persoas en capacidade de decisión, mandan a técnicos que únicamente van ali e toman nota. Despois, en segundo lugar, manteñen en vilo as organizacións cas que teñen vostedes o concerto social. E para saber se poden aplicar o convenio colectivo aos seus traballadores ou se non o poden aplicar. Insisto, concerto social. Son empresas do terceiro sector, porque xa as convertiron en empresas, que vostedes concertan con un precio determinado, non van a concorrencia competitiva e, desgraciadamente, atópanse que todo o que ten que ver coa subida salarial debido aos convenios colectivos non se aplica. No último minuto salvaron vostedes a campana por un tempo moi definido, vamos a ver que pasa de cara ao ano 26, pero evidentemente as ONGs da discapacidade convertironse en financiadores dos servicios da Xunta. E iso é terrible, porque vostedes fan negocio a conta da discapacidade. O sea, vostedes teñen as ONGs da discapacidade financiando os servicios aos que vostedes terían que dar conta, coa xente que vostedes terían que atender. E teñen estas ONGs simplemente como entidades financiadoras. Por certo, moitas delas con liñas de crédito para poder facer fronte aos gastos que, como xa dixen antes, xeneráronse por unha subida dos convenios colectivos que vostedes non admitían. Despois, por terceiro lugar, hai un terceiro concepto. Vostedes manosean a migración. Vostedes a manosean de forma que chegan a extremos dos que é moi difícil voltar, como xa ten acontecido nun caso que se falou aquí e se leva falando, como é o caso de Monforte. Caso que veu precedido con unha violencia en redes sociales nas que se decía isto arréglase con gasolina. Tendo en conta, ademais, que cada vez que manosean o término migración, hai un informe do Consejo para a Eliminación de la Discriminación Racial e Étnica, el CEDRE, donde di que en 2024 Galicia rexistrou 129 casos de discriminación racial ou delitos de odio. É dicir, vimos avisados. Xa lles dixemos aquí algunha vez. Isto está a portas de que alguén lle pegue unha chispa porque todos temos medos de todo. Xa o dixemos aquí algunha vez, sin poñernos que somos non racistas ou sí racistas. Somos diferentes e temos que iniciar un camiño para disminuir as nosas diferencias e para toparnos. Vostedes manosean ese término. Sobre todo, en Madrid, teñen vostedes esas ideas felices do señor Feijóo que fala de visado por puntos, onde se priorice a quen coñece mellor a cultura española. Quero saber un señor de Murcia que coñece dos galegos. Quero saber se neste pasapalabra un señor de Murcia pasaría o exame de coñecer a cultura galega ou a cultura catalana ou a cultura do País Vasco. Pero teñen vostedes o atrevimento de decir que vamos a premiar quen mellor nos coñece. Ou contribuir con aqueles países que afiancen e que contribúan a informar aos migrantes que chegan aquí. Vamos, eu creo que en Siria non teñen outra cousa en que pensar, en facer pactos con nós para que os que cheguen aquí poidan ser ben acollidos, é dicir, un dislate, un auténtico dislate. Por outra parte, deixan vostedes ao albur os centros de menores. O falábamos pola mañán. Ateigados, sobrepasando con moito a capacidade dos mesmos e profesionais, insisto, como decía pola mañán, profesionais que teñen vocación, que chegan a esta profesión por pura vocación e que están desexando atopar outro tipo de traballo. Básicamente porque a presión é alta, porque están mal pagados, porque lle botan horas de máis e porque evidentemente todos temos unha vida e non podemos dedicar 12 horas ao día a facer o noso traballo. Entón, insisto, os teñen ateigados. E isto non é de hoxe, isto non é porque un goberno diga que vamos a acoller a nenos e nenas sin pais nenais nas nosas comunidades. Isto ven pasando desde fai tempo e teñen vostedes concertos co goberno de España de máis de 30 millóns para todo este tratamento dos menores en Galicia e 100 millóns que se aprobaron para os nenos e nenas que chegan aquí sen pais nenais. Un quinto punto, afastaron vostedes aos profesionais
que teñen traballo no sector social, afastáronos vostedes de todos os seus proxectos, non os reciben. O sea, vostedes teñen o Colexio de Traballo Social sen recibir, os educadores sociales, os terapeutas ocupacionais, o sea, todo o que conforma o tecido social de Galicia, xa non digo noutras cidades, pero, por exemplo, a cidade da Coruña, que ten un tecido social espectacular, e que dá apoio ao Concello, como en outros concellos de Galicia, vostedes teñen esos profesionais, a súa conselleira ten estos profesionais sen recibir, sen escoitar siquera a demanda que poden estar facendo. E máis, eliminan vostedes nesa idea feliz de alixeirar a solicitude de dependencia, eliminan vostedes ese informe social de entrada ao sistema. E iso saben vostedes perfectamente que acarrea unha serie de problemas que estamos vendo que acontecen hoxe en día. Moitos deles non saen á luz, basicamente porque son persoas vulnerables que non teñen nin a capacidade e posiblemente nin saben que poden estar reclamando todo o que lles está a acontecer. Pero vostedes apartaron aos que entenden, aos que saben de tratar un problema social, os apartaron do sistema en aras a mellorar o sistema. É que non hai por onde coller esta cuestión. Reforman despois o Consello de Benestar Social, pois claro, lles parecía un órgano demasiado participativo e axeitan vostedes ese Consello para que dentro del non teñan pois alguén que poida estar inferindo unha opinión contraria ou levando algún tipo de disensión dentro do propio Consello. E nos preguntamos que o que máis pode pasar? Que máis pode pasar para que, con todo en contra, en servicios sociais, podamos facer unha mellora ou podamos obter unha resposta positiva a todo isto, non só a dependencia, que casi sempre do que se fala aquí. Falamos tamén da discapacidade dos menores. Que máis podemos atopar? Porque todo, absolutamente todo, está collido polo fío. O sea, falaban outro día, había un artigo, eu creo que, bueno, o título non digo eu que fora moi acaído, pero, porque de todo o que acaba de pasar agora, a Conselleira dos Mil Incendios, a Consellería dos Mil Incendios, é que non hai outra consellería nestes momentos que teña todo, absolutamente todo en contra, como é asuntos sociais. E claro, volto á frase do inicio, como vamos a pedir un cese porque alguén peor pode vir aquí? Alguén que siga as directrices de quen manda realmente, que é o señor Rueda, poida facelo todavía peor ou poda deixar isto nun desleixo continuado. Entonces, é un motivo desta proposición non de lei, que evidentemente vai a ter o seu rexeitamento, pero non queda máis que voltalo a denunciar. Nunca estivemos nesta situación, xamais. Nunca estivo unha situación candente e sin ningún apoio, nin social. Onte mesmo tiñan vostedes aquí as portas do Parlamento aos traballadores sociais, aos educadores sociais, aos terapeutas ocupacionais, reclamando precisamente todo o que está en desleixo dentro do ámbito dos servicios sociais, en particular nese caso da dependencia. Así que isto é o que temos. Esperamos as súas respostas e seguimos na segunda parte. Gracias. Grupo Parlamentario Bloque Nacionalista Galego, señora Rodil. Boa tarde, grazas, presidente. Eu, por centrar a cuestión tamén no que se formula como proposta para a votación na parte resolutiva, o que se pide, o que se somete a consideración da Cámara é que se releve a conselleira, que asuma, digamos, a dirección da consellería un novo equipo e que cambien as políticas. Eu, lendo un pouco a exposición de motivos e a raíz do que se falaba ao longo de todo o debate na sesión da mañá e tamén na de hoxe, eu non creo que sexa incapacidade, creo que xa o dixemos máis veces, nin que sexa falta de liderazgo que está acontecendo na Consellería de Política Social e, en xeral, cos servizos sociais neste país é o resultado dunha decisión política absolutamente consciente, ideolóxica, intencionada, planificada, polo tanto, que responde aos intereses e aos obxectivos políticos do Partido Popular.
Falaba antes a señora Longueira, non recibir as traballadoras, por exemplo, de servizos sociais básicos, esenciais, como son as traballadoras do SAF, as traballadoras das residencias, as traballadoras dos servizos de menores da Xunta de Galiza, non é torpeza, non? É unha decisión política para non querer asumir a responsabilidade que a Xunta de Galiza, que o Goberno do Partido Popular, que a Consellería de Política Social ten a respecto das condicións laborais nas que se están sostendo, insisto, servizos sociais, servizos esenciais que atenden e garanten, protexen a persoas extremadamente vulnerables como menores que están baixo a tutela ou baixo a custodia da Xunta de Galiza. Privatizar centros de reforma ou centros de protección a menores onde hai persoas menores de idade cumprindo medidas xudiciais, privatizar cárceles, basicamente tamén para que nos entendamos, porque esas nenas e nenos menores de 18 anos están cumprindo medidas xudiciais de privación de liberdade en algúns casos por cometeren delitos que sería impensable se pensásemos na cárcel da Lama ou na cárcel de Teixeiro que estivesen xestionadas por entidades privadas, sexan sociais ou doutra índole, algo que vemos pola televisión en series americanas, pero que non quereríamos para o noso país se falásemos, insisto, de cárceles de adultos. Témolas neste país na maior parte dos centros de internamento para menores, insisto, de idades que están cumprindo medidas de privación de liberdade por orde xudicial. Eso non é nin torpeza, nin falta de liderazgo, eso é unha decisión política clara de querer facer ou engordar o negocio de entidades e empresas privadas, facendo ademais descarga das responsabilidades do Goberno galego, da Administración Pública, da Consellería de Política Social en terceiros. E tanto lles vale quen? As empresas privadas, as entidades sociais ou agora os concellos que son a quen lles están dicindo que teñen que asumir a atención, o cuidado ou o apoio de persoas con dependencia, de persoas con discapacidade ou doutros ámbitos dos dereitos sociais. Esta mañá víamos como se enchía a boca, non, a conselleira de Política Social dicindo que tiñan un obxectivo que este ano, digamos, era a súa prioridade, que era abordar a desigualdade ou, dito de outra maneira, a igualdade de dereitos entre mulleres e homes no ámbito laboral. Claro, estaría estupendo se non fose a súa consellería unha máquina privatizadora e unha máquina precarizadora e negadora de dereitos fundamentais, como vemos con milleiros, non son 10, nin 15, nin 20, falamos de milleiros de mulleres que están sostendo o servizo de axuda no fogar ou os cuidados das persoas dependentes nas residencias de maiores ou ben da Xunta de Galiza ou financiadas con cartos de todas e de todos os galegos, tendo salarios que rozan, no mellor dos casos, o mínimo interprofesional se tes 20 anos de antigüidade, e sen posibilidade práctica de desenvolver unha conciliación mínima da túa vida laboral e da túa vida familiar, porque teñen uns contratos de traballo a xornadas partidas ou por horas que fan imposible que tú poidas ter un proxecto de vida mínimo. É puro cinismo político, de verdade, coa responsabilidade que a Consellería de Política Social ten directamente nos servizos sociais e nas condicións de traballo das mulleres que os sosteñen. É puro cinismo político vir dicir aquí que a prioridade é buscar a igualdade no ámbito do traballo. Non mover un dedo, nin sequera reunirse con esas traballadoras que no caso do SAF e as residencias de maiores na loita por un convenio colectivo xusto levan pedido unha reunión que a Consellería que financia os centros de traballo para os que elas desenvolven o seu traballo desde setembro de 2024, darlles que aporta nos fuciños cada vez que ten oportunidade, non recibir o persoal dos centros de discapacidade ou, insisto, dos centros de menores, é unha decisión ideolóxica e forma parte do programa político do Partido Popular. Deixar que o SAF colapse, que este ao borde da quebra, como está en todos os 313 concellos deste país, goberne quen os goberne, é unha decisión política, non é unha desgraza, non é un efecto meteorolóxico, e moito menos é recortar 17 millóns de euros no orzamento do SAF de dependencia nos orzamentos de 2025 e 18 millóns e medio no de 2024. Eso non é un erro ou unha chapuza como introducir e rexistrar emendas parciais á lei de acompañamento dos orzamentos fora de prazo. Eso é asfixiar un servizo público intencionadamente. Para qué? Porque as cousas sempre perseguen un obxectivo político.
E no caso do Partido Popular é cada vez que tú precarizas, cada vez que ti fas máis feble o público, o que acabas é engordando o negocio privado e facendo que quen teña posibilidades económicas, que eso sí que é discriminatorio, ademais do color de pel, iso sí que é discriminatorio en función do que teña cada quen na carteira, que quen teña cartos se intente buscar a vida co que non atopa na pública a través da rede privada. E iso vémolo nos orzamentos que se están tramitando neste Parlamento, nos orzamentos para 2026 da Consellería de Política Social, o programa da dependencia, o 312D, dos 844 millóns de euros que van destinados ao programa da dependencia, 403 millóns van directamente a privatizacións ou a axudas pírricas que non garanten dereitos. Desmantélase o público para engordar a privatización e o asistencialismo, que é o modelo do Partido Popular. E aí están os datos, saían hai días recentes os datos do Inserso correspondentes a outubro de 2025, hoxe hai 1000 persoas máis pagando unha praza nunha residencia privada que dependentes ocupando unha praza pública. Falamos de casi 8.000 persoas que reciben unha axuda que non chega aos 400 euros para pagar prazas que teñen un custo entre 1.700 e 2.000 euros ao mes. Mentre o SAF, o coidado profesional no fogar, perde mes a mes desde xaneiro de 2025 persoas usuarias, 1.600 persoas menos, porque cando tú levas ao colapso un sistema e un servizo, todo o que pode fuxe del, o que vemos é como as axudas asistencialistas non deixan de medrar. 12.048 bonos máis desde que empezou o ano. E aquí o único que se di é que a xente escolle libremente o que quere, di. Que liberdade hai cando tes que escoller entre unha lista de espera eterna a que só podes acceder aos servizos se morre outra persoa usuaria e 400 euros na mão? Que liberdade é esa? Que liberdade hai na desesperación, na desprotección e no abandono desde o ámbito público? O PP quere devolver o coidado ás casas ao lombo das mulleres por 4 pesos que fan que moitas teñan que deixar de traballar. E ademais sacan peito diso, vímolo nese acto infame de propaganda no que mandaronlle aplaudir á xente pasando por diante del rei Sol, del gran presidente, para que lle agradecesen as axudas que recibían, e entre esas persoas había unha muller que deixou de traballar para coidar a mai na casa. Ese é o modelo do Partido Popular, que as mulleres deixen de traballar para coidar un familiar na casa por menos de 400 euros ao mes. O modelo do BNG é, desde logo, outro. Un modelo de coidados baseado no servizo público, nunha rede de coidados ampla, diversa e, sobre todo, forte, que artelle un sistema, un servizo galego do benestar, o dos coidados profesionais sostidos en condicións laborais xustas, cun enfoque de atención centrada na persoa e, sobre todo, preventivo, que promova a autonomía persoal independentemente das condicións e capacidades de cada quen ao longo das nosas vidas. Nós imos apoiar a proposta que se formula, insisto, como proposta de resolución, aínda que francamente creo, e con isto remato, que tanto ten quen este á fronte da Consellería se o Goberno que sigue pilotando este país é do Partido Popular. Máis nada. Moitas gracias. Quenda do Grupo Parlamentario Popular, señor Arias. Grazas, presidenta. Boa tarde de novo. Señora Longueira, efectivamente, tiña razón. Digo yo xa dende o primeiro momento, non imos aceptar a súa iniciativa. E aínda que lle dedicarei un tempo a explicar por qué, podo resumir yo xa en 2 frases. A súa exposición de motivos xa está toda cumplida, o que vostedes piden xa se cumple tamén, e aínda que lle podo dar unha terceira. E iso de que cando vostedes falan de liderado, non? De liderado na Consellería, pois mire, non se corresponde á súa percepción, nin a do BNG, cos datos, co apoio das galegas e os galegos, coa percepción que teñen tamén noutras comunidades, donde a Cotío nos chaman para que lle expliquemos os proxectos que se están a facer a Galicia, proxectos pioneiros e de éxito. Señora Longueira, vostede que tanto lles gusta falar de bulos, o Partido Socialista, poderíamos decir
non se enfade, é que a súa iniciativa é un bulo. Ainda que digo que non se enfade, porque miren, para bulos, falando de bulos, o premio o bulo do mes, incluso o bulo do ano, leva o Bloque Nacionalista Galego. Exactamente un deputado do Bloque Nacionalista Galego, que, por certo, para o meu gusto, con mala educación e moi pouco saber estar, adicou a súa intervención hai uns días na Comisión Quinta a difamar sobre os cuidados que están a recibir os residentes do centro Domus Vi de Monforte de Lemos, causando unha alarma social absolutamente innecesaria con noticias falsas, desmentidas xa por todos os actores. Que vergonza, señores do BNG, que vergonza. Non hai ningún brote de sarna. Os menús son adaptados e supervisados. Aquí temos unha copia. As inspeccións fanse periódicamente. A última de Servicios Sociais en setembro e outra de Sanidade en outubro. E o 90% das traballadoras asinaron un documento do que lles vou a ler algunhas partes. Por este motivo, nosotras, como trabajadores de la residencia, nos pronunciamos ante el comunicado emitido por la prensa el día 6 del 11 de 2025 que recoge declaraciones de un diputado del BNG en el Parlamento gallego. Estamos muy afectados, moral y éticamente. Hemos sufrido durante estos últimos días acoso social por parte de muchas personas, poniendo en duda nuestra profesionalidad y nuestra calidad humana ante algo que es absolutamente mentira. Queremos aclarar la gravedad de la difamación que se dijo respecto al maltrato hacia los residentes. Bajo ningún concepto aceptamos como profesionales estas declaraciones, ya que son absolutamente falsas. Espero que dende o BNG teñan a decencia de decir que se equivocaron e pidan perdón a lo menos aos residentes, aos traballadores e ás familias dos residentes. Que vergonza! Dende logo, ese deputado, se quería gañar puntos ante a CIGA e ante a UPG, cubriuse de gloria, porque quen minte é un mentiroso e quen o fai unha vez pode volver a facer e perde toda a credibilidade. Porque, señorías, cando estamos falando de persoas e de persoas vulnerables, non todo vale. Porque por moita necesidade que teña o BNG de mobilizarse, por moito que paguen por ir a folgas, a realidade non a van a poder cambiar. Señora Rodil, tampouco van a poder cambiar os datos que din que o BNG e o PSOE, cando gobernan, maioritariamente privatizan. E por outro lado, vostede dixo aquí algo que é rotundamente falso. Todos os centros de medidas xudiciais para menores son públicos 100%, todos. Señora Rodil, sabe perfectamente que o convenio laboral das empresas non é responsabilidade da Consellería de Política Social. Sábeo perfectamente e siguen insistindo no mesmo. Se vostedes queren seguir adiante, ir adiante e acelerar ese convenio colectivo, díganlle a CIGA que en vez de convocar tantas manifestacións se poña a traballar e podan chegar a un acordo que beneficie ás traballadoras. E mire, señora Longueira, discriminación racial é non facer caso ao Supremo, que é o que fai o Goberno Central, para sacar de Canarias a 1000 menores non acompañados con protección internacional. Unha orden que se tiña que ter cumplido hai xa meses e que sigue sin cumplirse. Eso sí, mentras non fan o que deben, o que é a súa obriga, cambian a lei para mandar a Galicia máis de 300 menores non acompañados e así a todas as comunidades do PP, mentras o País Vasco e a Cataluña non mandan ningún. A realidade, señora Longueira, por moito que vostedes a queiran pintar de outra maneira, é que somos a primeira comunidade en aplicar a gratuidade das escolas infantís de 0 a 3 anos e temos a taxa de escolarización máis alta de todo o Estado, 15 puntos por riba da media, co 65%. Que somos a única comunidade que ten a educación gratis desde que un neno nace hasta que acaba na universidade.
Mire, involucionar é que o Goberno non nos dé nin un só euro para esas escolas infantís cando nos tiña prometidos dende o ano 18 a cofinanciación da mesma. Unhas escolas infantís gratis que, segundo todos os expertos, son un factor importantísimo á hora da redución da pobreza infantil. Porque, segundo os datos do INE, Galicia é a comunidade que máis reduciu a taxa AROPE infantil e tamén a que máis reduciu no último ano a taxa de risco de pobreza e así en todos os ítems. Na taxa AROPE infantil temos a metade que o resto do Estado, que a media. Por suposto, non podemos decir que estamos contentos mentras haxa un neno nesa situación, pero hai que poñer en valor que somos con moita diferencia os que mellor vamos neste sentido e os que máis avanzamos. E mire, fomos os primeiros en poñer en marcha unha lei de impulso demográfico que vostedes non apoiaron. Unha lei que xa está dando os seus frutos e hoxe Galicia incrementou nun 4% a súa población. Puxemos en marcha medidas pioneiras como a Casa Niño ou a Casa do Maior. Multiplicamos por 3 o número de prazas públicas de residencia, por 6 os centros de día e en máis de 33.000 persoas teñen xa un bono cuidado no fogar. Ese que vostedes tanto critican, porque esa é a virtude do Partido Socialista e do Bloque Nacionalista Galego. Estar en contra de todo o que prefiren os galegos. E, segundo a señora Rodil, se non pensan como a ela, se non piden o que ela pedirían, entonces é que non poden pedir libremente. Sí, señora Rodil, non todo o mundo pide como vostede, non todo o mundo pensa como vostede, delle libertad aos maiores para que vivan como queiran e para que cuiden como queiran que os cuiden. E miren, xa que o Estado nos debe xa neste ano 2.900 millóns de euros para a dependencia, por lo menos que nos deixe traballar e que non nos paralice un plan de choque que nos estaba facendo que fóramos os que máis diminuímos as listas de espera en dependencia de todo España. E, señora Rodil, efectivamente, os concellos están vivindo unha situación moi preocupante coa financiación do SAF, pero é o Bloque o PSOE os que dixeron que a competencia era dos concellos. E a Xunta xa incrementou un 24% a súa participación, a súa axuda a estes concellos na pasada legislatura. E quere seguir axudándos, e quere incrementar esa axuda. E pareceme lóxico que vostedes pidan que se incremente esa axuda, pero de verdade, pidanlle o Estado que nos pague o 50% da lei de dependencia que si lle vai a pagar ao País Vasco. Como poden unhos nacionalistas inmutarse cando ven que a outra comunidade lle pagan o 50% e a nós nos baixan do 40 ao 35%? Como poden non inmutarse cando ven que é o Goberno Central o que cada vez lle pon máis obrigas aos concellos para o servicio de axuda no fogar e lle dan menos cartos? Por suposto que nós seguiremos traballando para axudar os concellos, porque, en definitiva, é tamén axudar as persoas maiores. E, señora Longueira, vostede pedía un plan para os próximos meses. O plan xa o debatemos esta mañá, o plan son os orzamentos da Xunta de Galicia, porque en Galicia fanse orzamentos e esos son os que marcan as liñas das actuacións para todo o ano. Ojalá en España pudéramos decir o mismo. Nada máis e moitas gracias. Turno de peche para a autora da proposición non de lei. Ten novamente a palabra a señora Longueira. Gracias, presidente. Sabe iso, señora Raquel, que o do director xeral de Menores que confundía obxectivos con procedimentos non é baladí. Tamén vostede confunde obxectivos con procedimentos. Os orzamentos non é un plan, son orzamentos. O plan ten que vir acompañado dun orzamento, pero un orzamento non é un plan. Lección número 1 de Economía Aplicada, vale? Segundo lugar, foi o Partido Socialista o que diseñou a lei de dependencia. Foi o Partido Socialista o que deseñou a lei de reforma de sanidade pública. Foi o Partido Socialista o que deseñou a reforma da educación pública.
os 3 piares do estado do benestar. Entonces, gracias a eso, todos estamos aquí, non sei, os diñeiros tamén, pero os diñeiros, vostedes sempre falando de diñeiro, pero non teñen un plan. Entende? Non teñen un plan. Non teñen, señora Raquel. Acaban de decirlle, ademais, o que xa é sabido. 14 millóns e 17 millóns van traendo. O cando houve aquí, o señor Lorenzo sempre ten moito que apuntar, debía de ser o portavoz. Quere usted entrar na conversación? Sánchez, vostede faltou 4 segundos para repetilo. Quere vir aquí? Porque iso que sempre teñen unha cuestión de que cando fala a señora Raquel non lles debe de gustar o que fala porque falan por detrás, sempre lla tapan. Ben, dito isto, non nos ten que enseñar nada, señora Arias, non nos ten que enseñar nada. Deberían de aprender como se construye un estado de benestar. Deberían de aprender. Porque o que lle acabo de decir aquí, además, ya xa yo repetí aquí máis veces, a esta lei de dependencia, no seu momento, aquel Partido Popular fixo aportacións e foron tidas en conta. Pero non nos atopamos nesta batalla de cifras que teñen vostedes aquí montada como se fora el circo de las vanidades. Entonces, volto a repetirlles, non teñen un plan. Por qué? Porque nunca lles interesou. Non lles interesa telo, porque os planes hai que cumplilos. Entonces, con orzamentos van tirando, sacan e meten partidas, non sei, como se estuviéramos nun mercado de trilerismo. É o que fan, non hai outra cousa. E mire, xa vexo que aumentaron os 2.500 ou os 2.900. Parece o Mundo Today. Cada día que vimos aquí temos unha cifra nova. Volto a repetirlle, traiga aquí un informe, detállenos o que lle deben a Xunta, detállenolo. Porque parte deso xa sabe que foi de Mariano Rajoy. Danos igual, pero detállenno. Porque eu tamén podo decir que deben vostedes, non sei, 7.000 millóns de flores, que non se me ocurre decilo. Detallen o plan e vamos e denunciamos, porque é o que hai que facer, señora Raquel. Se isto se lle debe aquí a Xunta de Galicia, denunciemos, pero non o utilicemos como unha arma política que sempre veñen aquí, que xa lle digo, se non fora triste, sería unha frase do Mundo Today. Cada día temos unha cifra diferente, cada día temos unha ocurrencia de hora chanante. E non é así. Traigan vostedes, e vamos con vostedes e o denunciamos, porque non é de recibo que a Galicia se lle deba tanto diñeiro. Pero quen lle debe? Quen fixo o austericidio aquí? E vostedes calados aquí, todos vostedes calados durante toda esa etapa tan terrible. Quen o fixo? Donde hubo horas que non se prestaban as dependentas, hubo horas que se lle quitaron os grados 3, hubo persoas que non puideron seguir cotizando para cuidar as persoas maiores. De que me está falando? Entonces, isto non hai por onde collelo. Vostede pode vir aquí, fala o que lle escriben, así votamos toda a legislatura, sí, fala o que lle escriben. Non podo creer que vostede diga estas cousas por si sola. Isto ten, bueno, hombre, pois entonces peor me lo pone. Peor me lo pone. Entonces, é o que hai, non hai máis, non podemos ir a máis, porque non hai forma de que entendamos. E a nós non nos queda máis que denunciar este tipo de cuestións, porque non deixa de ser terrible, sobre todo porque as persoas que a están padecendo, as persoas que hoxe están cobrando 400 euros, porque se piden o SAF van a tardar un ano, esas van a estar caladas. Sabe vostede perfectamente que non van a falar. Persoas maiores que non teñen, bueno, pois non teñen máis recurso que aguantar esa vellez como poden. E é demencial, absolutamente demencial a situación dos servicios sociais en Galicia. Moitas gracias. Moitas gracias. Continuamos coa seguinte proposición non de lei do Grupo Parlamentario Socialista de Galicia por iniciativa de dona Paloma Castro Rei e 2 deputados e deputadas máis sobre as accións que debe pôr en marcha a Xunta de Galicia para reforzar e actualizar as súas políticas contra a violencia de xénero. A esta proposición non de lei presentáronse 2 enmendas, unha autoemenda de adicción dun novo punto 7 do Grupo Parlamentario Socialista e unha emenda do Grupo Parlamentario Popular por parte de dona Noelia Pérez. Para defender a proposición non de lei, ten a palabra a señora Castro. Grazas, presidenta. Bueno, boa tarde de novo. Como cada ano, en torno do 25 de novembro, debatemos sobre a vida, a dignidade e a liberdade das mulleres deste país, pero
Un traballo que creemos que non é só motivo de un día, senón que necesita unha constancia diaria, pero que sí é verdade que estes días adquire unha maior visibilidade. Pero na realidade, o que debatemos non só iso, senón tamén é a capacidade das diferentes administracións de combater a violencia machista, esa violencia estructural que segue a condicionar a vida de milleiros de galegas, as súas fillas e os seus fillos. E se realmente estamos, dende as institucións, á altura de algo tan prioritario. Unha gran responsabilidade para nós tamén, as deputadas, que temos que estar á altura que estiveron deputadas de outras épocas, como Clara Campoamor, Federica Monseni, Carmen Calvo ou a francesa Simone Veil, referentes na defensa dos dereitos das mulleres e da igualdade. E no ano 2017, o Estado español deu un gran paso histórico. Antes falábamos do paso histórico dado en Galicia no ano 2007, agora quero referirme a esa aprobación no ano 2017 do Pacto de Estado contra a Violencia de Xénero, un acordo que tamén naceu do consenso e gracias ao esforzo conxunto das institucións, das organizacións feministas e das profesionais e das víctimas que levaron décadas reclamando a necesidade destas medidas. O pasado 26 de febreiro do ano 2025, este compromiso renovouse con novo Pacto de Estado, onde se ampliou e se reforzou esta protección. Un pacto ao que Galicia, señorías, non pode permanecer allea. Estamos a falar dun documento ambicioso con 361 medidas, un incremento sustancial sobre as 290 que se aprobarán en 2017. Medidas que non poden ser papel mollado, senón que deben ser ferramentas concretas para salvar vidas, para incorporar eses avances imprescindibles e que se fixan en tres ámbitos: a violencia vicaria, a violencia económica e a violencia digital. Tres formas de agresión machista que condicionan a vida das mulleres e que exixen respostas actualizadas, valentes e con perspectiva feminista. Medidas, además, que, como sabemos, en Galicia fomos pioneiros no papel. E, ademais, temos que neste Pacto de Estado tamén fai fincapé noutras necesidades, que atender as mulleres según no contexto no que se desenvolvan. Por tanto, apoia tamén as mulleres rurales con as súas propias singularidades, mulleres maiores, mulleres migrantes ou mulleres con discapacidade. Mulleres que sufren violencia machista e, ademais, unha doble ou a veces incluso tripla discriminación. Por iso é imprescindible, por iso pedimos na nosa iniciativa que o noso país se poña o foco tamén nese lugar onde está esas tipo de desigualdades, esas desigualdades máis silenciosas. E mentras isto acontece a nivel estatal, como dicía, é necesario que en Galicia poñamos tamén o foco. E que está pasando aquí? Pois aquí está pasando o que di o Consello de Contas, aunque a señora Arias diga que todo é super fenomenal, a materia de igualdade e a materia de violencia de xénero. Pois o Consello de Contas di que a política galega en violencia machista é reactiva e que existe un declive total das políticas de prevención e novamente non vou a decir o cuestionamento por parte da Dirección Xeral das mismas, porque nos entendemos e volvo a insistir que sí existe relación. Sí existe relación e creemos e insisto que a prevención salva vidas e como insistín hoxe pola mañán, a educación é unha das principais ferramentas de prevención e é necesaria. A educación dos nosos mozos e mozas, dos nosos nenos e nenas e a sensibilización da nosa sociedade para que non mire para outro lado, porque unha conciencia feminista salva vidas. Por iso presentamos esta iniciativa, para que Galicia deixe de ir a remolque, para que deixe de actuar tarde e para que deixe de escudarse en discursos negacionistas ou minimizadores. Para que a Xunta asuma que a violencia de xénero non se combate únicamente atendendo as víctimas, cando xa son víctimas, senón que o que hai que evitar é que este dano se produza. E propoñemos, por tanto, que se reafirme a Xunta de Galicia o seu compromiso institucional e político coa loita contra a violencia machista, se adira a ese novo Pacto de Estado, que actualice mellor as súas políticas, incorporando de forma real as novas liñas sobre violencia vicaria, económica e digital, que pase do papel á acción, e que tamén, porque creemos ademais que a mellor ferramenta para protexer os nosos menores e tamén ten que formar a todas esas persoas que son ese canal que poden ter de salvación, moitas mulleres que poden ter moitos nenos e nenas de salvación, que son aquelas persoas que desenvolven servicios públicos. Me refírome tanto aos profesores como aos sanitarios, como aos asistentes sociais, as asistentas sociais e tamén como todos os traballadores do eido da xustiza, non? Por lo tanto, ten que incrementar esa formación e por que non falar tamén dos
do personal do IMELGO, do personal dos puntos de encontro, que tamén teñen que ter unha formación suficiente. En a actualidade existen múltiples queixas, tanto que chegan tanto ás asociacións feministas como chegan ao rexistro da Consellería de Política Social sobre o funcionamento e sobre a perspectiva de xénero en determinados informes que se están a elaborar nestes organismos que ademais a Xunta ten externalizados. Polo tanto, é necesaria unha fiscalización por parte do Goberno galego destes organismos. E tamén pedimos que se desenvolvan programas específicos con mulleres rurais, maiores, migrantes ou mulleres con discapacidade. Porque creemos e defendemos, e xa dixen antes, que a discriminación non aparece de maneira illada e que moitas veces a discriminación acumúlase, entrecrúzase e multiplica os seus efectos nas vidas de determinadas persoas. Creemos que tenemos tamén que implementar as políticas de igualdade que incorporen de maneira real e efectiva esta perspectiva interseccional. E cuarto, pedimos que se incrementen recursos materiais humanos e se aproveite o reforzo estatal. Non é aceptable que haxa un orzamento para Galicia disponible e que Galicia non execute a totalidade do orzamento nesta materia, en materia de servizos de atención ás vítimas, en materia de prevención. Queremos tamén que se impulsen programas educativos de sensibilización en igualdade, como xa insistín na miña primeira intervención, porque, como insisto, as redes sociais viñeron para quedarse, a forma da que tienen de relacionarse socialmente os nosos nenos e nenas, e sabemos que a través das redes sociais entran a maior desinformación, a maiores discursos de odio, pero tamén entran a pornografía, entra a trata de mulleres, aproveitándose da vulnerabilidade, da falla de recursos, de ferramentas dos nosos nenos e nenas. Os lobbies de prostitución ou as mafias están aproveitando para entrar dentro da vida dos nosos nenos e nenas. Polo tanto, temos a obriga, a responsabilidade de darlle recursos para combater isto. Queremos tamén que se mellore a coordinación entre administracións e servizos, se refirem a servizos sociais, educativos, sanitarios e forzas de seguridade. Temos que tecer unha rede como institucións, unha rede de protección ás mulleres, para que saiban que poden denunciar e que poden poñer en conocimento da administración un feito, que a resposta que vai dar a administración sexa a resposta de protección aceitada. E necesitamos tamén un plan integral para ayudar as mulleres a sair do sistema prostitucional. Xa dicen, as mulleres que viven na prostitución non son números nin estadísticas, son mulleres que sufren violencia, desigualdade e explotación nunha sociedade que tende cada día a invisibilizalas. Necesitamos axudar a todas esas mulleres e para iso necesitamos que o Goberno galego habilite un apoio integral e real e multidisciplinar, tanto no eido xurídico como no eido social e como no eido habitacional ou laboral. Polo tanto, señorías, creo que é unha iniciativa de mínimos, unha iniciativa que o que pretende é mellorar a vida das mulleres de Galicia e que a Xunta de Galicia como administración competente dea unha resposta institucional axeitada a todas esas mulleres que poden verse nunha situación e que poden sufrir violencia de xénero. Creo que é unha iniciativa que pretende tamén que a sociedade galega se sensibilice, que unha sociedade que comparta esa visión de condena ante calquera actitud machista que camine cara a igualdade e, polo tanto, como cremos que todo peticionado é algo razonable, esperamos o apoio dos tres grupos da Cámara. Moitas gracias. Quenda do Grupo Parlamentario Popular, señora Pérez. Bueno, boa tarde a todos, señorías. Hai unha canción de Mecano que di: sombra aquí, sombra allá, maquíllate, maquíllate e un espejo de cristal e mírate e mírate. E sinceramente pareceume o resumo perfecto para a PNL que trae hoxe o Partido Socialista. Botar sombra sobre o traballo da Xunta de Galicia traendo a este Parlamento
propostas estériles para así maquillar a nefasta xestión de Sánchez e do Partido Socialista. Pero miren, señorías, non hai purpurina morada abondo neste país para tapar a profunda crise moral e política que vive o Partido Socialista en materia de igualdade e de protección ás vítimas. Non hai purpurina morada abondo. Se de verdade lle preocupasen as mulleres, o que debería estar pedindo hoxe aquí o Partido Socialista, en vez de acordos estériles e superficiais para saír do paso, porque viñeron a falar desto unha semana antes do 25 de novembro, é a dimisión da ministra de Igualdade do Partido Socialista, responsable directo, conxuntamente co Bloque Nacionalista Galego, dos dous maiores escándalos que viviron as políticas de protección ás vítimas en España. E que vamos a seguir recordando aquí, as veces que faga falta, ainda que haxa deputadas que suban aquí a este estrado a facerse as ofendidas, pois porque non lle convén que o digamos e que non lle convén que o falemos. Vamos a seguir recordando as veces que faga falta porque afectou a mulleres galegas e vamos a seguir recordando as veces que fagan falta mientras vostedes sigan tapando, xustificando e evitando, como fixeron hoxe, pedir responsabilidades. Miren, a lei do solo sí e sí, repítolles, foi o maior retroceso penal que sufriron as mulleres en democracia. Unha norma aprobada sen rigor contra todos os avisos, porque vostedes non buscan solucións, buscan relatos. Que en Galicia rebaixou 58 condenas e houbo 6 excarceracións confirmadas. As cifras a nivel estatal xa as coñecen. Ese é o feminismo co que nos queren vir a dar leccións aquí, a este Parlamento, o que rebaixa penas a agresores, o que libera violadores, o que pon en risco as vítimas, ou o feminismo do señor Ábalos. Ese soy feminista porque soy socialista. Hoxe sabemos que era máis sinceiro cando falaba de leitugas e de chistorras que cando falaba de feminismo. E o segundo escándalo, as pulseiras antimaltrato, un sistema que debía protexer as vítimas, que fallou 2 veces nun mes deixando en risco a máis de 200 mulleres galegas e máis de 4.500 en toda España. E sobre todo, fallou o goberno socialista, sumido nunha estrategia lamentable de ocultación, de negación e de silencio. Ata Bruxelas lle estivo que dar un toque de atención e lles dixo, ademais, que podería incluso conxelar parte das axudas europeas. E que fixo o Partido Socialista de Galicia? Fixo de sempre, calar. E ese silencio co que adoitan a tapar as súas propias sombras explica moi ben a súa escala de prioridades, señorías. E non, as vítimas non están arriba na súa escala de prioridades por moito que queiran vir hoxe a lavar aquí a cara. Miren, o Ministerio de Igualdade deixou sen gastar, porque falan vostedes moito aquí da execución de fondos, deixou sen gastar máis de 100 millóns de euros do presuposto o ano que fallaron as pulseiras antimaltrato. Esa é a súa xestión en materia de igualdade. E o Bloque Nacionalista Galego, pois, cando hai que sinalar ao goberno socialista por poñer en risco as vítimas, pois cala tamén, non? Se a responsable deses feitos, señorías, fose unha ministra do Partido Popular, o Bloque Nacionalista Galego e a CIGA xa terían montado unha manifestación diaria exixindo a súa dimisión. Ou inclusive, porque todos recordamos isto, amenazas diante da porta da súa casa, como lle fixeron a conselleira de Medio Ambiente, non hai moito. Estes son vostedes, pero son vostedes cando a responsabilidade é do Partido Popular. Pero como afecta aos seus socios de Madrid, pois a vara de medir cambia. A señora Pontón, experta en pancartas, en animar a agitación na rúa baixo o imperativo da UPG, nesta ocasión, pois pediu explicacións en voz baixa, porque pediunas, non? Porque eu non estou segura, pero en voz baixa, en todo caso. Pediunas tan baixiño que nin as mulleres afectadas chegaron a escoitar. A estivo caladiña. Cando a CIGA, o sindicato do que vostedes son fontaneiros, publican unha caricatura machista ou vexatoria dunha conselleira do goberno galego, o BNG tamén cala. Decía unha deputada esta mañá, eso non lles dá noxo a vostedes? Como cando un candidato do BNG lanza insultos machistas contra unha secretaria do Partido Popular e compañeira nesta Cámara, tamén calan. Isto tampouco lles dá noxo a vostedes, que son tan feministas. E teñen a cara dura de vir aquí a falar de tempos de negacionismo. Miren, señorías, negacionismo é isto. El Congreso reprueba a la ministra de Igualdad. Saben o que votou o Bloque Nacionalista Galego, que aquí se montou fai un momento un teatro?
El BNG se abstiene. Sorpresa. Na reprobación a ministra de Igualdade, señorías. Señorías, eu pregúntolles a quen defende, a que mulleres defende o Bloque Nacionalista Galego, as que só votan ao Bloque Nacionalista Galego, porque entonces deberían cambiarlle o nombre ao seu feminismo e chamarlle feminismo selectivo. Miren, o feminismo para o Bloque é un disfraz para o día 8 de marzo e outro disfraz para o día 25 de novembro. O Bloque di que estará nas rúas o 25 de novembro. Se tiveran un pouco de dignidade, non estarían, porque para estar nas rúas o 25 de novembro hai que ter autoridade moral. E quen cala fronte ao machismo dos seus, quen cala fronte ao machismo dos seus e quen practica o feminismo selectivo, señorías, non ten nin autoridade moral nin debería encabezar nada en nome das mulleres de Galicia. Silencio. E, señorías, Galicia xa cumpre co que o Partido Socialista ven a pedir hoxe aquí como se fose novo. Eu reitero, hai dous tipos de iniciativa, as que sirven para avanzar e as que sirven para maquillar. E a súa de hoxe encaixa perfectamente nesta segunda categoría. E é tan superficial que o que piden, pois, ata chegan tarde para pedir eso. Tarde para pedir reforzar o compromiso co novo Pacto de Estado. Non ten nin pés ni cabeza. É que para o único que lle vale, como lle dixen fai un momento, para lavar a cara, porque Galicia xa está adherido ao pacto e Galicia xa cumpre. Galicia xa avanzou na violencia vicaria e Galicia xa está elaborando unha lei pioneira en violencia digital que o Estado nin sequera empezou. Eu creo que se alguén necesita reforzar algo, pois son vostedes, que deixaron sen executar case o 35% do pacto anterior. Un terzo das medidas quedaron guardadas no queixón. Programas específicos para as mulleres que sofren dobre discriminación. Os CIN móviles, por certo, señorías do Bloque, non se privatizan. Créanse porque non existían. Serán públicos, señorías. Outra cousa diferente que non conseguimos que estén calados é que o Bloque Nacionalista Galego queira seguir engañando como fixeron esta mañá e mentindo as galegas e os galegos. Tamén este 25 de novembro. Mire, Galicia incrementa os recursos propios en loita contra a violencia de xénero. A pregunta é se o Goberno estatal vai acompañar ese incremento de medidas cun incremento proporcional de financiamento. Non sei se despois nos vai a decir algo, se sabe vostede algo deso, pero en todo caso hai que ser moi valentes, señora deputada do Partido Socialista, ou moi inconscientes, xa non sei que escoller, para presentar unha emenda pedindo a Galicia un plan integral contra o sistema prostitucional. O Partido Socialista, cando o Goberno de Sánchez leva desde o 2022 atrasando a lei de trata e despois de que todo o país escoitase eses audios da vergoña que eu non lle vou a repetir. Miren, nós imos a defender a nosa emenda seria, responsable e centrada nas víctimas. A nosa emenda fai o que vostedes non fixeron. Reforzo que funciona cos concellos e coa FEGAM, exixe ao Estado financiamento real, non parches, reclama o cumprimento de leis que o Estado, o Partido Socialista, deixou tiradas e reproba os ataques machistas. Veñan de quen veñan, incluídos seus. E pide a dimisión da ministra de Igualdade. Van a ter unha oportunidade hoxe de dar un titular e, sobre todo, de rectificar, señorías. Porque a nosa emenda pide a dimisión da ministra de Igualdade. Non pode estar ningún día máis no cargo que empuxo en risco a vida de máis de 4.500 mulleres neste país. No, esta non é unha imaxe propia dunha deputada. Non pode estar ningún minuto máis dirixindo un ministerio. Que vai a facer o Bloque Nacionalista Galego e o Partido Socialista? Verémolo agora, se siguen calando ou se de verdade van a defender as mulleres galegas. Mais nada e moitas gracias. Moitas gracias. Voceiro do Grupo Mixto renuncia a súa intervención. Ten agora a palabra a voceira do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, dona Iria Carreira. Grazas, presidenta. Moi boa tarde.
Vaya por diante que desde o BNG imos apoiar esta iniciativa que trae hoxe a debate o Grupo Socialista. Desde o BNG non imos deixar de dicir alto e claro que contra as violencias machistas nin un paso atrás. Somos coñecedoras da historia que nos trouxo ata aquí, da vida que sufriron milleiros de mulleres, das discriminacións que padeceron e, sobre todo, dos dereitos que foron conquistando. Mas somos coñecedoras tamén das violencias que existen e persisten a día de hoxe. Somos conscientes do patriarcado, de todo o sistema que sustenta e promove esas violencias e tamén do capitalismo que bebe da violencia machista para manterse vivo. Dese capitalismo polo cal as mulleres da Unión Europea, sen ir máis lonxe, traballarán de balde ata final de ano pola fenda salarial que aínda soportamos. Somos coñecedoras da violencia machista que existe a día de hoxe nas rúas, nas aulas, nos postos de traballo, da violencia de quen nega o machismo, da violencia sexual, da violencia obstétrica e da violencia sanitaria, da violencia na xustiza, da violencia na administración e, por suposto, tamén da violencia institucional. Desde o BNG seguiremos traballando para erradicala e por iso volvemos a traer o debate necesario de incrementar recursos e orzamentos para continuar loitando contra a violencia machista. Debate que se fai necesario tal e como estamos no transcurso da tramitación do proxecto de orzamentos para o ano 2026. E fronte a uns orzamentos que a Xunta de Galiza da Xunta de Galiza nos que o Partido Popular baixa e recorta os fondos necesarios a combater a violencia machista, desde o BNG insistimos na necesidade de incrementalos. Propoñemos e propuxemos que un de cada 100 euros da Xunta de Galiza se destine a garantir o dereito que todas temos a vivir libres e a seguir vivas. E pedimos tamén, precisamente, que ese dereito non sexa unha fonte de negocio e que se rescaten servizos públicos, por exemplo, como os centros de crise 24 horas que foron privatizados polo Partido Popular. Propostas que onte, por exemplo, foron sometidas a votación nesta mesma Cámara durante o transcurso do debate orzamentario cunha resposta clara e concisa por parte do Partido Popular, que non. Ese é o resumo. O Partido Popular vota en contra de ter máis fondos para combater as violencias machistas. Que podemos agardar dun Partido Popular que, por exemplo, nomea e mantén no cargo a un director xeral de loita contra a violencia de xénero que afirma que o número de asasinatos de mulleres vítimas de violencia de xénero non ten unha relación directa causa-efecto coa intensidade das políticas de prevención e sensibilización contra a violencia de xénero. Vai a afirmación para quen pretende loitar contra a violencia. Propostas que van máis alá do debate orzamentario, como as que foron debatidas hai un anaquiño na iniciativa que trouxo hoxe o BNG a este pleno. Propostas para incrementar o persoal, o orzamento destinado á prevención e á sensibilización e á planificación dos procesos de loita contra a violencia, para aprobar un plan estratégico para loitar contra a violencia machista, para reforzar e ampliar a rede galega de centros de información ás mulleres, para reinternalizar no sistema público os centros de crise 24 horas. Mas non son esas, temos moitas máis propostas. Propostas, por exemplo, para recoller o que se contempla na Lei 11/2007 e que exista atención psicolóxica na atención primaria, para ampliar os programas de intervención psicolóxica en funcionamento, para mellorar as axudas directas ás vítimas de violencia sexual, para reforzar a rede galega de acollemento, para incrementar os recursos do IMELGA, un plan de educación afectivo sexual, para intervir no foco primeiro da violencia e que se dirixan as actuacións aos homes, algo fundamental. Medidas claras para combater as violencias machistas que imos seguir traendo a este Parlamento. Mas a formulación de propostas non nos impide denunciar cal é a situación que estamos a sufrir a día de hoxe as mulleres. Non nos impide denunciar, como xa fixemos nesta Cámara, como xa fixemos no Congreso e como xa fixemos no Senado, a mala xestión que está a facer o Goberno estatal co sistema de protección a mulleres vítimas de maltrato, pese a que nesta bancada da dereita non se enteren, non se quixeran enterar, do mesmo xeito que non sabemos desde cando o Partido Popular ten coñecemento ou se enterou de que estaba habendo problemas con estas pulseiras. Desde o BNG xa temos
pedido explicacións, responsabilidades e actuacións inmediatas. Mas non podemos falar da necesidade de mellora das pulseiras sen falar tamén doutro problema fundamental do sistema Biogen, un sistema que xa temos recollido que ten fallos, que con frecuencia se infraestima o risco que teñen as vítimas e que isto fai que non se tomen as medidas adecuadas para protexelo. E compre lembrar que neste ano 2025 houve asasinatos machistas en Galiza de mulleres que estaban no sistema Biogen e que non foron protexidas. O BNG leva anos reclamando a mellora do sistema Biogen e o reforzo do persoal do IMELGA en Galiza. Problemas que non están solventados despois da posta en marcha tardía do Biogen 2, que hai que afondar nesta solución, mas tampouco podemos deixar de denunciar o Goberno da Xunta de Galicia que temos. E quero lembrar a este Executivo o mesmo que mantivo a un home denunciado por unha agresión sexual 4 meses sentándose nesa cadeira azul e sendo o máximo responsable dunha consellería. Un goberno que despide entre aplausos a un presunto agresor sexual desexándolle unha rápida reincorporación á vida pública. Un goberno que aínda non tivo ningunha soa palabra para a persoa, para a muller que denunciou, que deu un paso á fronte e se enfrontou a un home poderoso con todo o que isto supón. Un goberno conformado por un único partido político, o Partido Popular, que se deixa aconsellar moi ben pola ultradereita a hora de desinformar e cuestionar os dereitos das mulleres, tal e como aconteceu por outras latitudes con figuras destacadas do Partido Popular, por exemplo, falando dun presunto síndrome posaborto. Un Partido Popular hipócrita, que non dubida en continuar coa estrategia da dereita máis extrema, cuestionando a Lei Orgánica 10/2022, que supuxo a ampliación de dereitos e garantías para as mulleres vítimas de violencia sexual, ou que continúa cuestionando a Lei 4/2023, fundamental para recoñecer os dereitos de todas as persoas LGBT+, tamén das mulleres trans. Como xa anunciei ao comezo, desde o BNG imos apoiar esta iniciativa do Grupo Socialista. Xa fun enumerando algunhas das medidas, algunhas das demandas que desde o BNG temos formulado. Estamos de acordo nesa adhesión ao Pacto de Estado coa ampliación dos orzamentos e das políticas de igualdade, coa abordaxe da interseccionalidade das violencias, coa actuación e intervención na infancia e na mocidade, medidas que, como digo, estas e as que fun enumerando anteriormente consideramos necesarias para, como dixo hai nada a señora Presas, podamos xa non só non retroceder, senón para que podamos avanzar. Nos, desde o BNG, témolo claro, contra as violencias machistas, ningún paso atrás. Este 25 de novembro nós estaremos facendo o noso traballo nas institucións onde temos representación, estaremos nas rúas, por suposto que sí, sempre ata que todas sexamos libres. Moitas gracias. Turno de peche, señora Castro. Sí, grazas, señoría, señora López. Eu entendo que vostede quixera comezar con unha canción porque queda guai, non? Pero a próxima vez búsquese outra máis a caída porque polo de agora son deputada aquí no Parlamento Galego. Entón xa terei que facer iniciativas en Madrid que se algunha vez chego a estar ali que non o sei, non? Polo tanto, a próxima vez apunte mellor o tiro. E falaba vostede da miña iniciativa de blanqueamento. Moi ben, pois eu penso que o que quere vostede é blanquear a Xunta porque non entendo como non poden compartir que Galicia necesita máis prevención, máis igualdade, máis educación e máis protección e máis compromiso feminista, porque o contrario é un blanqueamento o seu goberno, pero eu entendo que vostede quera facer méritos dentro do Partido Popular, entendo que por iso vostede repite como un loriño de repetición eses ítems de a Lei de Garantía Integral contra a Liberdade Sexual que deixou a violadores na rúa do ano 2022, estou segura que nin sequera leu esa lei, pero bueno, vostede ten ese mantra, non? Queda ben tamén, e vostede repite de forma constante tamén, de forma constante
o tema das pulseras vou a referirme, e de forma inconsciente, porque como pode decir vostede que hai milleiros de mulleres en perigo na rúa? Pero é que vostede, pero como pode dicir eso? É unha falla total de respeto, é unha falla total de respeto cara as 80 mulleres que teñen unha pulsera. Sabes que pasa, señora López? Que eu creo que vostede non ten ni idea da situación que vive unha muller maltratada. Eu penso que vostede non ten ni idea do que pasa a unha muller dende o momento que pon unha denuncia, no momento que non é condenado o seu maltratador e que ten que ter posta esa pulsera. Non ten ni idea do medo que pode sufrir esa muller, porque senón non entendería esa mensaxe irresponsable que vostede pretende trasladar, porque non están soas, están protegidas polas forzas e corpos de seguridade do Estado que as amparan, pola xustiza e polas leis que se aproban nos gobernos socialistas, por certo. E dá noxo escoitar isto que di vostede, porque non ten ni idea do que pode vivir, porque senón non frivolizaría con algo tan serio como é a protección e a situación de medo que viven as mulleres maltratadas. Pero sigan vostede por ese camiño que van moi ben. Sigan polo camiño vostedes de despedir con unhas palmadiñas no ombreiro a un conselleiro sentado nesa silla, un conselleiro denunciado por agresión sexual, o que despiden entre vítores nun acto de despedida con palabras con "esperamos que volvas pronto, esperamos volver a verte pronto", poñendo foco na víctima e desvirtuando a súa denuncia. Eso é a política do Partido Popular, os que van de feministas, non? Vostedes sí que non van a ter ningún problema en poñerse despois detrás dunha pancarta. Nós seguiremos loitando por igualdade e seguiremos loitando porque en Galicia non só se destine o 3% a políticas de prevención e sensibilización, porque creemos que son fundamentais para sensibilizar a unha sociedade que non vive en igualdade, senón que seguimos vivindo nunha desigualdade estructural e, polo tanto, é fundamental investir en prevención. E por iso, e decía vostede, é verdade que non me quero esquecer que a adhesión a ese pacto de Estado era suficiente. Claro, para o Partido Popular, que cree que por poñer as cousas nun papel é suficiente, que aparecen soas, pois claro que é suficiente, pero non. Hai que implementar en Galicia as políticas que veñen recollidas nese pacto de Estado. E para iso haberá un incremento orzamentario, como me preguntou, dígolle do 50% cunha dotación de 1.500 millóns de euros para os próximos 5 anos. Se o quería saber, pois xa o sabe. Espero que agora non os deixen sen executar os que veñan para Galicia. Das emendas entendo que non aceptamos. As emendas non. Continuamos coa seguinte proposición non de lei do Grupo Parlamentario Popular, por iniciativa de dona Paula Prado e 8 deputadas e deputados máis, sobre as medidas que a Xunta de Galicia debe poñer en marcha co obxectivo de reforzar as súas políticas públicas contra a violencia de xénero e as demandas que debe trasladar o Goberno central nesta materia. A esta proposición non de lei presentáronse as seguintes enmendas: unha do Grupo Parlamentario Socialista, por iniciativa de dona Paloma Castro Rei, unha autoemenda de sustitución do Grupo Parlamentario Popular, por iniciativa de dona Paula Prado, e outra do Bloque Nacionalista Galego, por iniciativa de dona Olalla Presas Bergantiños. Para defender a iniciativa, ten a palabra, por 8 minutos, a señora Prado del Río. Moitas grazas, señora presidenta. Señorías, a violencia de xénero é un problema público e social de primeira magnitude. Lamentablemente, os datos que coñecemos cada día son demoledores. Aumentan as agresións sexuais, aumentan as violacións. A pesar da nefasta lei do solo sí e sí, eu digo que é nefasta esa lei porque fixo o retroceso máis grande da defensa dos dereitos das mulleres na historia da democracia de España. E non deixarei de dicilo nunca, señora Castro. Aumentan as víctimas de trata. Levamos 7 anos agardando por unha lei de trata e hoxe tivemos que escoitar nesta tribuna que aprobemos unha lei de trata. Pois póñanse a traballar, xa está ben. Seguimos gardando minutos de silencio e chorando polos asasinatos de mulleres a mans das súas parellas ou exparellas, mesmo de mulleres que estaban dentro do sistema de Biogen. Cantas veces escoitamos nesta tribuna que funcionaba superben e que éramos uns irresponsables por dicir que funcionaba mal. A mesma que hoxe nos acusa de irresponsables por decir que as pulseiras antimaltrato funcionan mal, é a mesma que dixo en algunha ocasión que as mulleres galegas era mellor que non denunciaran porque non tiñan a protección da Xunta de Galicia. Menuda responsable política, señora Castro.
E isto, señorías, non o podemos aceptar, non o podemos normalizar e non o podemos permitir. E a isto súmase os erros gravísimos no sistema de control das pulseiras antimaltrato. Sí, o sistema Cometa. Erros que deixaron as mulleres máis vulnerables, as de risco extremo, completamente desprotegidas. Erros que non poden repetirse nunca máis. E para iso só hai un camiño, a dimisión da responsable do Ministerio de Igualdade. E eu agardo que o Bloque Nacionalista Galego se deixe de paños quentes e pida a dimisión da ministra de Igualdade. Si realmente teñen un compromiso cas mulleres e cas víctimas da violencia de xénero. Non pode estar nin un minuto máis ao frente do Ministerio de Igualdade, desprezando as víctimas e o que é peor, ríndose delas, como vimos o outro día cando era interpelada pola presidenta da Asociación La Bolaera. Porque non hai nada máis perigoso que un sistema que promete protección e non protexe. Porque non hai nada máis injusto que unha víctima que confía é traicionada polo propio sistema que debe gardala. Hoxe traemos a este pleno unha iniciativa con medidas claras e concretas, nas que estou segura que todos os partidos políticos estamos de acordo. Hoxe estamos aquí para devolverlle ás mulleres o que outros lle retiraron: seguridade, protección e dignidade. Porque cada data conmemorativa, cada 25 de novembro, non é para unha foto, non é para unha pancarta. Efectivamente, non é para lazos, é para poñernos fronte ao espello e ver con claridade quen estuvo á altura e quen non. Señorías, a violencia de xénero non admite erros legislativos, non admite improvisacións e non admite atallos ideolóxicos. E, por desgraza, eso foi exactamente o que fixo a esquerda cando aprobou normas sen informes, sen previsión, sen técnica e sen escoitar aos profesionais. Foi exactamente o que fixo cando se dedicou a negar a evidencia que a lei tiña un burato xurídico inmenso. E foi exactamente o que fixo cando decidiu culpar aos xuíces, aos fiscais e aos medios de comunicación. A todos menos facer autocrítica, señorías. Aquí mesmo, nesta tribuna, unha deputada do BNG chamou fascistas aos xuíces por aplicar a lei do solo sí e sí e sacar á rúa a centos de agresores sexuais antes de rematar a súa condena. E, mentras tanto, quen pagou o prezo? As mulleres. Sempre as mulleres, señorías. Pois hoxe dende Galicia demostramos que hai outra forma de facer as cousas, unha forma seria, rigurosa e responsable. Nós non xogamos cos dereitos das víctimas, nós non banalizamos a súa protección, nós non convertemos o feminismo nunha batalla cultural nin nunha trincheira partidista. Nós defendemos as mulleres de verdade, con feitos, non con consignas, con recursos, non con lemas, con protección real, non con experimentos legislativos. Por iso esta iniciativa propón medidas claras. Primeiro, reforzar en Galicia todos os recursos ao dispor das víctimas, axudas económicas, habitacionais, de inserción laboral, atención psicolóxica, asistencia xurídica gratuita, porque sabemos que a independencia dunha muller é o seu primeiro escudo fronte ao maltrato. Segundo, modernizar os CIMs de Galicia. Mentres outros se dedican a discursos inflamados, nós reforzamos os servizos que realmente sosteñen as víctimas. Os CIMs son unha peza fundamental na atención ás víctimas. Son a porta de entrada, son o apoio, son o acompañamento, son o sostén. Terceiro, ampliar a rede de entidades locais e impulsar as mesas de coordinación, porque a protección real non se fai con ideoloxía, faise con coordinación, cooperación e profesionalidade. Pero tamén dicimos alto e claro que o Goberno de España non pode mirar para outro lado, porque o sistema Biogen fallou, porque o sistema Cometa fallou, porque o Ministerio sabía dos erros das pulseiras. Sí, quen sabía dos erros das pulseiras, señoría, era o Ministerio. E que fixo? Pois non actuou a tempo, porque se prometeu protección e non se garantiu. Señorías, hai responsabilidades do Goberno central que hoxe están sen cumplir. E por iso instamos ao Goberno de España a actuar
e facémolo con firmeza. Fortalecer o biogen e garantir a súa eficacia real, asumir responsabilidades políticas polo fallo gravísimo e continuado nas pulseiras antimaltrato, realizar unha auditoría independente para saber que pasou e evitar que volva a pasar, garantir dispositivos telemáticos realmente seguros, especialmente para mulleres en contornas rurais, cumprir dunha vez por todas coas medidas pendentes do Pacto de Estado contra a violencia de xénero. E hoxe veñen aquí a defender unha iniciativa para decir que, bueno, pois o Pacto de Estado se reforzou, non sei que. Non se cumpliu, señorías, non se cumpliu. Paliar a revitimización derivada da lei do solo sí e sí. Sí, esa lei que puxo na rúa a máis de 1.500 agresores sexuais, pederastas e violadores, pola que todavía non pediron perdón nin o Partido Socialista nin o Bloque Nacionalista Galego, que aínda nin rectificou. Dotar as comunidades autónomas dos recursos necesarios para a prevención e a detección. Señorías, a prevención comeza pola educación. A base da loita pola igualdade está na educación, porque é nela onde se forman as ideas, os valores e as miradas coas que entendemos o mundo. Cando a escola e a familia transmiten respecto, pensamento crítico e conciencia das desigualdades históricas, as persoas aprenden a identificar e cuestionar discriminacións que de outra maneira pasarían por normais. A educación é a ferramenta que permite romper estereotipos, promover relacións máis xustas e formar cidadáns capaces de defender os seus dereitos e os de outras persoas. E a escola debe ser un espazo seguro e libre de ideoloxía e de partidismo. A vostedes molestalles a neutralidade ideolóxica porque prefiren introducir a visión do seu sindicato de cabeceira. E iso, señorías, entraña moitos riscos. Por exemplo, miren, o Ministerio de Igualdade está advertindo do incremento do consumo de porno por parte da xuventude. Aquí temos debatido por esta cuestión, para intentar revertir esta situación. E que fai Cigansino? Pois Cigansino recomenda materiais escolares como este, pornopoemas. Pois, sinceramente, señorías, non, pode rirse outra vez como de onte, poden rirse. Vostedes defenden isto, señorías do BNG. Non sei que diputado ou diputada va a defender a postura do BNG, pero a mí me gustaría que subira a esta tribuna e que defendera isto como un material didáctico para nenos de primaria e secundaria. Suban e defendan. Por non falar de Blanco Amor, Espido e unha mariquita, aquí tamén, ollo, a estreleira vai, Eso que non falte, que os nenos de primaria xa se vayan familiarizando ca estreleira, pero látigos, vestimentas bondás, eu non sei como lle poden explicar alguén a un rapaz de primaria de 6, 8, 10 ou 12 anos estes materiais pseudodidácticos da CIGA. Remato xa, permítanme facer unha última reflexión. A violencia contra as mulleres non só se expresa nas agresións físicas ou sexuais, tamén se expresa no insulto, no desprezo, no ataque público ás mulleres que ocupan espazos de responsabilidade. Por iso, esta iniciativa tamén recolle a reprobación de calquera manifestación que denigre a dignidade das mulleres e a reprobación dos ataques machistas contra as representantes públicas, sexan do partido que sexan, porque quen agrede, quen insulta, quen denigra a unha muller polo feito de selo, está alimentando a mesma cultura que logo xustifica ou tolera a violencia máis extrema. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Quenda do Grupo Parlamentario Socialista, señora Castro. Grazas, presidenta. De novo, señora Prado, vostede plantea un panorama catastrófico no referido ao amparo institucional que teñen as mulleres no noso país, en España, pero vostede o que non se para analizar é que o catastrófico sería para as mulleres españolas que Feijóo gobernara en Madrid e Abascal fora vicepresidente. Sería catastrófico porque todos sabemos que as políticas de igualdade sufrirían un ataque e un recorte brutal e serían reducidas a algo testimonial. E por que o sabemos? Porque Abascal o di abertamente, o di que cando goberna eso vai ser algo testimonial. E por que estamos a ver tamén, non fai falla lonxarse moito, estamos a ver na Deputación de Pontevedra como
como meteu o señor Luís López un tixeretazo nos orzamentos do ano 2026 a partidas como proxectos de promoción da igualdade ou a eliminación da partida específica para actos de condena da violencia machista. É unha vergoña. E vostede, nesta iniciativa, que lín varias veces, pois a verdade é que coincido nunha cousa, con ela. Vostede di que a sociedade e as mulleres necesitan que os gobernos estean á altura das circunstancias. Coincido. E por eso digo firmemente que temos que seguir os socialistas moitos máis anos ao frente do goberno de España. E por qué? E por que creo eso? Porque vou a lembrarlle, porque como vostedes teñen unha memoria de pez bastante interesada, pois creo que é bo facer memoria, memoria histórica é moi importante. Porque fomos nós os socialistas, co goberno de Zapatero, os primeiros que apoiamos e os primeiros que aprobamos leis de igualdad. E que tivemos unha vicepresidenta do goberno e unha maioría feminina dentro do goberno, cunha señora que neste momento se atopa aquí sentada, que é Elena Espinosa, o goberno de referencia a nivel europeo na loita dos dereitos polas mulleres, o goberno de Zapatero. E porque, señorías do Partido Popular, é absurdo negalo cando evidencia, demostra que os 47 anos de democracia nos que levamos, as políticas de igualdade só avanzan cos gobernos socialistas, con leis que ademais o PP sempre vota en contra. Lei do divorcio, activos son a lei do 2004 de violencia de género, lei do aborto, lei do matrimonio igualitario, protección integral da liberdade sexual, igualdade laboral e moitas outras que podería dicirlle. E outro día falaba cun compañeiro de partido e dicíame: imaginade que os do Partido Popular non puideran desfrutar dos dereitos que lles otorgan as leis que votan en contra. Non se poderían divorciar vostedes, non poderían casarse se foran homosexuais, necesitarían un forte respaldo probatorio para acreditar unha violación, non poderían abortar, non terían dereito a morrer dignamente en caso de longa enfermidade, e iso sí, poderían fumar nos seus despachos e na cafetería do Parlamento. Pero que levante a man quen non disfrutara dun destes dereitos que aprobamos nós, os socialistas. Pois se fora por vostedes, non os terían disfrutado. E dende o ano 2018, cando Pedro Sánchez chegou ao goberno de España, lembremos tamén, porque vou facer memoria, cando Pedro Sánchez chegou ao goberno de España, porque o Partido Popular acababa de ser condenado pola Audiencia Nacional, porque declaraba aprobada unha sentencia que o PP valeuse dunha rede de corrupción institucional a través da cal manipulaba a contratación pública estatal, autonómica e local. Porque o PP valeuse do diñeiro obtido pola trama Gürtel para o financiamento de campañas electorais o día sentencia. E porque o PP tiña unha contabilidade paralela e informal sostida polo enriquecimento ilícito da trama destinada a donacións finalistas, aqueles famosos sobres, para os gastos electorais e a retribución privada de persoas relevantes do partido, pois dende que daquela do ano 2018 chegamos ao goberno de España, pois aumentamos 12 posicións en Europa en relación á protección das mulleres en políticas de igualdade. Grazas a que? Pois grazas a moitos avances, señorías do Partido Popular, señora Prado, a subida do salario mínimo, que dende 2018 creceu un 61%, que beneficia especialmente a mulleres, a reducción da brecha salarial do 22 ao 17% pola mellora da estabilidade laboral, a Lei Orgánica de Garantía Integral da Liberdade Sexual, que é unha reivindicación histórica do movemento feminista e que puxo o consentimento no centro da legislación sobre violencia sexual, así como outras medidas como os centros 24 horas, a renovación do Pacto de Estado, que alcanzou dende 290 a 461 medidas, que queda e aínda moito máis que avanzaremos nos futuros anos de goberno socialista, porque queda moito todavía por legislar para seguir avanzando en materia de igualdade. E nos queda esa Lei Orgánica de Violencia Vicaria, nos queda desenvolver textos normativos, convocar a abolición do sistema prostitucional, esa Lei Orgánica Integral contra a trata e a explotación de seres humanos, que espero que teña o apoio do Partido Popular nas Cortes, esa reforma do artigo 43 da Constitución para brindar o aborto ante eses ataques que estamos a sufrir os dereitos das mulleres nalgúnas comunidades presididas polo Partido Popular, esa Lei Ferolo e a futura Lei contra o racismo, que afecta doblemente a discriminación das mulleres,
etcétera, e moitas máis medidas que tomaremos e que levaremos a cabo cando todos estes anos que nos quedan por gobernar en España. En relación á desinformación e o barullo que fai vostede en relación ás pulseiras de localización, ademais de ser unha irresponsabilidade total o que están a facer, porque a ministra xa deu conta nas Cortes Xerais que onde tiña que dalas, é unha absoluta transparencia, tanto a contrato da licitación desas pulseiras, como que saben vostedes que son pulseiras que se fixeron e se fabricaron especificamente para facer ese servizo e que o resto son bulos e son desinformación. Na comparecencia se deu conta de toda a situación. É unha irresponsabilidade. A mí o que me gustaría é que a mesma conta a dera o presidente da Xunta de Andalucía en relación aos cribados do cáncer de mama e que o dera Amazon, que a día de hoxe, un ano despois, non sabemos que fixo entre as 6:30 da tarde e as 8 da tarde que chegou o Cecopi. Aínda non o sabemos se hai máis de 200 mortos que ten as súas costas. Eso sí que non é dar información. O resto é todo barullo. E o resto terán que pedilo os seus compañeiros en Madrid, que xa o están a facer, porque vostedes en Galicia parece que non se enteran de nada, porque as pulseiras antimaltrato levan funcionando dende hai moitos anos e ata que eso apareceu nun informe da Fiscalía, vostedes non tiñan nin idea. Eu penso que non sabían nin cantas mulleres en Galicia estaban con ese sistema protegidas, non? E o sistema Biogen vai traer moitas melloras tamén, porque o novo sistema Biogen 2 ten unha avaliación do risco moito máis precisa que o anterior e, polo tanto, vai a protexer doblemente as vítimas de violencia de xénero, porque está tamén reforzado o sistema de coordinación cos corpos e forzas de seguridade do Estado, e porque aprobouse tamén un protocolo donde elimínase unha ítem que se chamaba risco non apreciado e agora se vai a ter en conta tamén uns pequenos indicios para que esa vítima reciba protección. En definitiva, señorías de PP, nós non imos permitir que vostedes nos dean ningún tipo de lección de feminismo, porque para nós o feminismo e a democracia son elementos indisolubles e nós imos a seguir traballando como levamos traballando dende o inicio da democracia para que os dereitos das mulleres avancen, pese a que le pese e aínda que o Partido Popular se empeñe repetidamente a seguir votando en contra de todas as leis que supoñen dereitos e avances para as mulleres. Pois non nos van a frenar e imos a seguir facendo. Moitas gracias. Quenda do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señora Presas. Grazas, presidenta. Boa tarde. Antes de máis, xa que esta vez, cando yo escoito, señora Prado, teño aínda a queda de palabra, non como habitualmente, a min gustaríame, porque aparte sempre que fai esa acusación aquí, mira para min, pero é vostede unha deputada hábil e normalmente non me cita, con iso de que presuntamente eu chamelle desde esta tribuna fachas e fascistas os xuíces por aplicar a lei do sí e sí. A min gustaríame que trouxera esa grabación ou ese diario de sesións, porque eu é certo que son de verbo expandido nestes temas que me motivan. Pero mire, o Bloque Nacionalista Galego é un particular, o que dicimos é que cun mesmo texto legal unha minoría da xudicatura conservadora e machista aplicou de forma distinta a legislación. A ver se agora, a estas alturas, imos ter que reexplicar que aínda hai machismo na xudicatura igual que hai na sociedade. Mire, é que eu hoxe mesmo li unha noticia sobre unha forense de Sevilla que lle dixo a unha vítima de agresión sexual que tiña lesións físicas e díxolle non puedes ir arrimando a los chavales para luego decirles que no. O sea, creo que igual xa a estas alturas deberíamos asumir que as persoas que interveñen moitas veces con violencia machista non son todos e todas seres de luz libres de machismo e que aplican perfectamente a legislación e os protocolos, non? Pois iso é o que di o BNG cando intenta dar un debate en serio sobre esa legislación que a dereita criminaliza porque criminaliza a entrada do consentimento no marco legal e porque cada vez está máis escorada cara ao cuestionamento da violencia sexual que hai de fondo. Di vostede que presentan medidas claras.
medidas tan claras que se tiveron que autoenmendar e nin aínda así o remediaron, pero en todo caso a vostedes xa se lle viu o subconsciente, de imos meter un batiburrillo de cousas nesta iniciativa a ver se os demais din que non. Pois miren, nin coa súa autoenmenda melloraron vostedes a súa iniciativa. Hai 0 propostas comprometidas claras con orzamento e datas para os deberes da Xunta e desde logo que buscan é outra cousa é así, porque o Partido Popular neste 25 de novembro, neste debate, danlle igual os problemas das mulleres deste país e non quere traballar por un consenso neste Parlamento para mellorar o que hai. Isto vai de outra cousa, é o que demostrou unha vez máis hoxe a conselleira de Política Social, Igualdade e Covardía na súa réplica cando xa non tiñamos máis quendas de palabra e o que demostraron as súas voceiras, porque isto vai de reescribir a verdade, igual que dos creadores da campaña do 8M do Partido Popular, que consistía en atacar a única muller, a única portavoz da oposición dun grupo parlamentario propio da historia deste Parlamento, pois agora, no 25 de novembro, pois queren vitimizarse. O sea, nun país no que desde 2008 asasinaron máis de 60 mulleres, no que este ano hai 2 feminicidios oficiais e 2 mulleres que detrás das súas mortes estaba o machismo e hai máis de 6.000 mulleres en Biogen, o Partido Popular ten que ser o protagonista co seu vitimismo, ten que ser o protagonista do 25 de novembro. Pois mire, nós non lle imos entrar ao xogo e menos coas súas mentiras. Porque igual que minten no que dicimos ou non dicimos desde esta tribuna, pese a que quede grabado, minten no demais. Volven outra vez aquí a sacar, que o fará vostede con detalle, non me cabe dúbida, na súa seguinte intervención, dous feitos machistas que o Bloque Nacionalista Galego reprobou con toda claridade, que xa estiveron meses e meses coa coletilla para intentar tapar as cuestións de incompetencia da Consellaría de Política Social e Igualdade, e agora pois volvemos con outra cousa, 2 feitos que nada teñen que ver co Bloque Nacionalista Galego, que non son declaracións do Bloque Nacionalista Galego, que a propia señora Rodil, a viceportavoz do BNG, el BNG rechaza os comentarios de Queiruga, e que señorías do Partido Popular quedou máis que aclarado, pero xa non saben a que agarrarse para tapar as súas vergonzas. É así. E dá igual o que diga o BNG. Si se di reprobar, porque non se di condenar. Si se di condenar, porque non é sin paliativos. Si se di condenar sin paliativos, mire, isto é o mesmo que cando vostedes aplicaban esa estrategia de asociar o Bloque Nacionalista Galego á loita armada e non lles funcionou. Pese que o Bloque Nacionalista Galego sempre condenou o uso da violencia en política. É a mesma estrategia que usan vostedes tamén cando intentan agora dividir no BNG e dicir que non sei quen mandan as mulleres do BNG e non sei que, pois mire, vailles funcionar exactamente igual esa estrategia de que o partido que cogoberna con Vox, cos que cuestionan a violencia machista, acuse o BNG de machismo. Vailles funcionar no mesmo, cada vez un BNG máis unido, máis forte e máis centrado no seu papel de alternativa ao Partido Popular, que debe ser o que realmente lles molesta e o que realmente queren combater. E así é a cuestión. E mentres, pois queren intentar tapar que neste orzamento recortan o programa 313D de violencia machista, queren tapar que van crear uns CIMs móviles privatizados, porque cando entraron no goberno se cargaron un mecanismo similar que tiña o goberno bipartito nese momento, queren tapar que do seu plan de CIMs non está publicada nin a diagnose, eu atreveríame a dicir que nin sequera existe, queren tapar que un ano despois de prometernos unha lei non foron capaces de remitila ao Parlamento, queren tapar que desde agosto ian remitir o plan contra a trata xa con 6 meses de atraso, e non o fixeron, queren tapar moitísimas outras cuestións. E mire, ninguén está libre do machismo, nin estamos as deputadas e deputados do Bloque Nacionalista Galego, nin os cargos públicos, nin ninguén, pero o que diferenza as organizacións políticas é a súa forma de actuar. Hoxe puxose aquí nesta tribuna o exemplo dun cargo público do BNG que efectivamente insultou e faltou o respeto a unha vicepresidenta creo que era do Estado, xa me falla a memoria porque foi no ano de Matusalén, e que fixo nese momento ese cargo público do BNG dimitiu. A diferenza dos 12 conselleiros e conselleiras que taparon a un presunto agresor sexual do seu Consello da Xunta. A diferenza dos deputados e deputadas do Partido Popular e de todos os cargos públicos do Partido Popular, do número 1 ao último, cando escoitamos o señor Baltar el Rápido chantaxear
a unha muller, chantaxear a unha muller, que todas e todos escoitamos eses audios. O que diferenza a unha organización política é a forma de actuar. Polo tanto, nós temos a conciencia moi tranquila co noso papel, co traballo que intentamos facer para erradicar o machismo de todos os ámbitos. E, polo tanto, seguimos centradas no importante e fronte á súa estrategia de distracción, pois nós sí que presentamos unha emenda o xeito, unha emenda na que realmente pedimos uns compromisos escasos xa a propia Xunta, ampliar os recursos, servizos e prestacións existentes para a loita contra a violencia machista e aproveitando os fondos do Estado, poñer en marcha, facer público o plan integral dos CIM, etc., fomentar a ampliación da rede galega de entidades e mesas locais, etc. E un terceiro punto que eu vou ler para deixar ben claro que o que lle interesa ao Partido Popular non é reprobar o machismo, que sería reprobar calquera manifestación que vulnere o principio de igualdade de trato entre mulleres e homes ou que denigra a dignidade das mulleres, singularmente os intentos de obstaculizar o dereito ao aborto e cuestionar e banalizar a existencia da violencia machista, así como reprobar os ataques machistas e discriminatorios e cuestionamentos ou filtración de datos exercidos contra calquera muller que exerza responsabilidades públicas ou que se atreva a denunciar a violencia machista exercida contra ela por calquera home en posición de poder e con proxección política. Polo tanto, está clarísimo fronte á súa demagoxia. Nos seguiremos vindo aquí coa conciencia moi tranquila e con propostas claras para facer que as mulleres deste país avancen. Mentras queiran seguir na súa lama e no seu ruído, pois sigan aí rebozándose, que nos seguiremos facendo o noso traballo. Nada máis e moitas gracias. Gracias. Peche da proposición non de lei, señora Prado. Moitas gracias, señor presidente. Señora Presa, sabe por que nos autoemendamos? Porque dende que registramos esta iniciativa, o día 30 do 10, ata o día de hoxe mesmo, ata o luns, que era cando podíamos registrar a emenda, volveron fallar as pulseiras antimaltrato, por segunda vez que nos saibamos, e por iso autoemendamos a nosa iniciativa. Di vostede que non chamou aquí fascistas aos suíces. Síganos as redes porque lle pusemos en bucle durante unha temporada, pero non se preocupe que o volveremos poñer por si non o viu, e ademais está na mediateca do Parlamento, pode velo cando queira, non? Vostedes volven a non querer consensos en materia de igualdade. Di vostedes, non queremos saber nada do que din. Bueno, porque están no BNG máis radicalizado de sempre. Que pasa? Mire, voulle facer un anuncio. Cando se acerque o proceso electoral de 2028, uns meses antes, vostedes volverán a intentar disfrazarse de moderados e entón sí querrán pactar absolutamente todo. Pero non se preocupe, señora Presas, que nós aí tamén estaremos e nós lle tenderemos a man, igual que lle atendemos hoxe, para chegar a acordos e consensos en materia de igualdade. Porque eu esta situación de non queremos pactar nada co PP en materia de igualdade xa vivimos. Eu levo aquí dende o ano 2009, señora Presas. Igual xa é moito tempo, moito menos que a súa lideresa, pero en calquera caso vostede tamén leva bastante e tamén houve unha época onde tampouco pactaban nada. E despois entroulles, pois eso, a vena do consenso e ese disfraz da moderación, do bloque moderado, que imos a ir ás eleccións galegas, saíulles mal. Ben, di vostede, fala de audios, dos audios, mire, os audios que estamos escoitando estes días de prostitución do Goberno de España, señora Presas, non sei se será suficiente para que vostedes lle digan algo aos seus socios de goberno, ou rachen con eles, ou non sei, pero siguen gobernando con eles en moitas administracións. Mire, señora Castro, saia vostede da Sanchosfera e volva á realidade, por favor. Mire, Ranking Women Peace da Universidade de Georgetown, que é o máis serio. Mire, no 18, cando gobernaba o nefasto Rajoy, España estaba no nivel 5º. No ano 2021, en 14ª posición. E no 23, no posto 27. Eu non sei de onde sacou vostede o dato, señora Castro. Mire, e ademais fala vostede de abrazos. Este señor, o señor Salazar, mire, señora Castro, o señor Salazar, denunciado por compañeiras súas socialistas por acoso sexual, non levantan a cabeza, non son capaces de mirar esta foto do acosador sexual do Partido Socialista reunido a semana pasada ca ministra Alegría.
Defende vostede isto, señora Castro? Non, claro, pero é moi fácil criticar o dos demais. Miren, dicía antes a señora Presas que non lle gustaba unha materia de igualdade no ensino, non? Que iso era un erro noutra intervención que tuvo, non? Claro, é que moito mellor, non dixeron nada aquí do material que lle ensinei da CIGA, pero é que moito mellor pois que recomenden materiais pseudoeducativos. Onte ensinei esta foto e non lles gustou. Pero miren, non, gustou, lles dixeron que era creativa, non? Pero miren, ademais de mancillar aos nosos referentes culturais, señora Presas, esta imaxe de Rosalía, cunha volga na boca, son absolutamente inapropiados para traballar con rapaces de primaria. Con nenos e nenas de secundaria e moito menos de primaria, como recomenda a CIGA. A vostedes parecelles moi creativo, pero eu pregúntome que educador lle vai a explicar o que supón esta bola que significa... Non, a vostede falle gracia, porque usted igual non ten fillos, pero aquí hai deputadas, compañeiras súas, que teñen fillos, e eu lle pregunto a algunha das súas compañeiras como lle explicarían que é esta bola ás súas fillas. Pois eu lle explico. É unha bola propia dunha práctica sexual que impide falar e aumenta a sensación de vulnerabilidade e que se usa como símbolo de ceder o control ao dominante, neste caso ao varón. Saben quen é Rosalía nesta imaxe? Rosalía nesta imaxe é Marina de Comerás Flores. E no Partido Popular non queremos marinas, queremos mulleres libres, nin caladas, nin sumisas, señora Presas. Nada máis e moitas gracias. Gracias. Bueno, pois rematado o debate das proposicións non de lei, procedemos á votación. Pechen as portas, por favor. Comenzamos votando a do Grupo Parlamentario Popular a través do señor Gonzalo Trénor sobre as demandas que a Xunta de Galicia debe trasladar ao Goberno Central respecto das medidas de protección fluvial nos espazos do seu ámbito competencial necesarias tras os incendios forestais. Non se acepta a emenda do Grupo Parlamentario Socialista. Votamos. Presente 70 máis 2, afirmativamente 38, en contra 34, queda aprobada esta proposición non de lei. Votamos a do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, iniciativa de doña Noa Presas, sobre as medidas que a Xunta de Galicia debe pôr en marcha para reforzar o sistema público de loita contra a violencia machista. Non se acepta a emenda do Grupo Parlamentario Popular. Votamos. Presente 70 máis 2, afirmativamente 35, en contra 37, polo tanto queda rexeitada. Votamos a do Grupo Parlamentario Socialista por iniciativa de doña Silvia Longueira sobre a demanda ao Goberno galego da presentación inmediata dun novo equipo de novas liñas de acción en materia de política social. Non se presentaron emendas. Votamos. Presente 70 máis 2, afirmativamente 34, en contra 37, hai unha abstención, polo tanto queda rexeitada. Votamos a do Grupo Parlamentario Socialista, iniciativa de doña Paloma Castro, sobre as accións que debe pôr en marcha a Xunta de Galicia para reforzar e actualizar as súas políticas contra a violencia de xénero. Non se acepta a emenda do Grupo Parlamentario Popular. Votamos.
Presente 70 máis 2, afirmativamente 35, en contra 37, queda rexeitada. E por último, votamos a do Grupo Parlamentario Popular, iniciativa de doña Paula Prado, sobre as medidas que a Xunta de Galicia debe poñer en marcha co obxectivo de reforzar as súas políticas públicas contra a violencia de xénero e as demandas que debe trasladar o Goberno Central nesta materia. Non se aceptan as emendas do Grupo Socialista e do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Votamos. Presente 70 máis 2, afirmativamente 38, en contra 9, hai 25 abstencións, polo tanto queda aprobada esta proposición de lei. Non hai máis asuntos, remata aquí o pleno, ata mañá. Boa tarde.